Hombre, que tal? Benvidos unha semana máis a Lume de Carozo. Que pasa, parroquia? Como levades? Bueno, temos aquí nova invitada. Programa especial, Sí. Non vos queixaredes, Estivemos aí currando, bueno, unha locura. Toda a semana, a semana anterior levámoslo programando desde que empezamos. Sí, vai a traer invitados. Bueno, Jessica, queres presentarte de alguma maneira? Suficiente. É Jessica. Sí. Bueno, así. Sí, Unha maneira. bueno, Jessica é traballadora social, entonces vai nos guiar nun viaxe por certos temas, non? Desto que cuñadear, sí, non? Pero ahora vamos a cuñadear con alguén que nos bote a correa de vez en cuando. Claro. Que sei do que falo, por favor. Sí, home, joder. Ti eres unha persona que estás formada. Bueno. Pero somos expertos neso, intentamos facer que pareza que sabemos do que falamos, pero Sin criterio ningún. Pero realmente, claro, aí está o tema. Vale. Bueno, imos dando. Facemos, bueno, pois veña. Veña. Ou queres falar da túa semana? Interésame a túa semana. Vamos alá primeiro. Din por aí que te estás mamando. Que está, bueno, son este crates. home aquí empezou ao gym, empezou a tomar sustancias anabolizantes. A ver, anabolizantes no, pero bueno, un poquito de suplementación hai que tomarla, non? Bueno, hoxe é que non o dixemos, pero hoxe temos Público. non me sale, público. Temos público e todo, así que isto vai increixendo. Calquer día vernos aí no teatro principal. E ti que fixeches esta semana? Eu esta semana, pois menos que ti, seguramente. Sí, non? Sí. Bueno, Menos que ti a nivel de novedades. Claro. Novedades ningunha. O sea, currar e tal, pero bueno, cousas que fai a xente normal no día a día. A nivel de produción de víctima do capitalismo moito máis que a min, non? Probablemente, sí. Vale, ti Non, que- despois discrepamos. Eu nada, traballar. Semana protocolaria. Sí. Preparando o lume de carozo. Está clarísimo. No te digo. Bueno, eu hoxe non podo ler o chat, chavales. Entonces, queda William de encargado do chat. Veña, vamos a darlle. Temos aquí unha escaleta un pouco ordenada, non? Sí. Non sei por que tiñades pensado empezar, porque eu realmente veño aquí un pouco a cegas, así de alma, como diría? Non sei, de alma inocente. De alma perdida. Bueno, entonces Sí. eu serei o voso chamán. Vamos Sí, a empezar dalle. con, bueno, como sempre facemos, pillamos un par de noticias e tal. Hoxe, pois, bueno, collimos noticias relacionadas ca nosa invitada, non? Que nos pode ilustrar cal é o por que pasa isto ou por que é así, non? Tal. Bueno, los delitos sexuales denunciados suben un 32% en 3 años. Por que crees que un 30% é unha locura de porcentaje en solo en 3 anos? A ver, eu penso que non tanto que suban, senón que ahora denuncianse, que se lle dá visibilidade e así. E o que antes pois estaba oculto ahora empeza a saber. E non é tanto o mellor que suban como que se empecen a denunciar e a xente se empeza a dar conta de que este tipo de cousas non poden quedar Xa. relegadas a unha Xa. anécdota ou algo así. Igual quitándolle un pouco de dureza, o sea, hasta pode ser, non, como un dato un pouco positivo, entón. O sea, Bueno, ted en A ver, conta fora que de- fai 3 anos estábamos en pandemia, O sea, a actividade social tamén era menor. Xa. Igual un pouco de incremento, igual sí que ben dado porque socialmente está máis normalizado denunciar ese tipo de temas, pero cuidado, porque estes últimos 3 anos con todo da pandemia as interaccións sociales Xa. foron moito menores, non? Bueno, entonces bueno, póñenos por aquí cae un pouco de eco. Non sei se molesta moito, pero bueno, idemos ter que aguantar un pouco, porque xa tuvemos algún problemiña técnico. sí, hoxe, bueno, estamos estrenando setup, como podedes ver, estrenando micros, bueno, a vida é así, chavales, dádenos o Prime e compramos cousas guais. Bueno, Bueno, volveremos un pouco máis tarde, non? A isto dos delitos sexuais, ou queredelo estender un pouco? no, a ver, despois Porque eu todo creo- isto, todos os temas destas dúas noticias, bueno, despois tratámoslo máis en profundidade, pero bueno, é por un pouco de actualidade, non? Entonces, bueno, vamos a pasar con outra noticia. Esta é das que me gustan a min, así con un retoque político. Cousa rara, Sí. Cousa rara que te me vayas ali, sempre te me desfondas. Bueno, despois desto tamén vamos a falar máis en profundidade, pero los Mossos inmovilizan en Barcelona el autobús de Hazte Oír,
Contra la ley trans, los agentes paran e impiden la circulación del vehículo tras una denuncia de la Oficina de Igualdad y no discriminación de la Generalitat. A vos que vos parece que bueno, un partido como Ciudadanos pague, o sea, cos medios do partido este tipo de campañas? Porque me miras a min así con cara de travieso. No, por nada, joder. No. Que estás insinuando. Eu creo que William é boa persona, entonces supoño que a Ciudadanos non lle vai votar, pero... Bueno, aquí temos a veces algún debate político un pouco acalorado, non? Bueno, home, entre coleguillas sempre... Sí, unhas navalladas, non? Entre coleguillas. Pois non sei, se quere que opine Jessica un pouco. Eu estou un pouco perdido nesto, se che digo a verdade. O sea, non sabía nada da noticia. E a verdade é que o tema trans é así, xa che digo, o tema un pouco perdido porque... o sea, dame medo falar. É un asunto moi Non complicado. medo, pero... A min a lei trans pareceme, vamos, o sea, xa, porque eu non estou moi formado en feminismo, porque Claro. a vida é así, pero que, vamos, o sea, joder, de feito está habendo unha división no feminismo pola lei trans, non? Polas TERF, bueno, que chaman así, Sí. as feministas máis radicales que din que as persoas trans, o sea, as mulleres trans que non son mulleres, e que, bueno, que ao seu parecer non teñen que estar aí na intervisibilidade. Eu, a verdad, neste tema tamén estou perdida como vos, en plan, na lei trans teño opinións encontradas, pero bueno, eu sempre co colectivo a tope e... Pero vamos mollarnos aí un pouco. Agora, así xa... A ver, eu mollome, en Sí, plan... que no, pero que non hai ganas, pero me veño. informei, a min, a lei trans, o sea, en general pareceme que ten que fai falta, que é necesario. igual eso non sei, é un pouco máis subjetivo, pero para min ten máis cousas positivas que negativas. O sea, eu sí que Xa, bueno. rollo a nivel, pues eso, de ver 4 debates, 4 mierdas, non? Pareceme que trae, o sea, que é un pouco máis positivo, que ten cousas máis positivas que negativas. Tamén entendo as contrapartes hasta certo punto, non? Pero ti como ves, Jessica? A ver, sin mollarte moito, non? No, é que, joder, realmente, bueno, é que cada un ten a súa opinión, pero eu sí que penso que, o sea, é un atraso que isto aínda non este, por así decirlo, non vai pa diante. De feito, creo que vi nunha noticia que non sei quen foi dimiteu porque están como atrasando e tal. A ver, si que é é un tema que é controvertido, pero ao final son persoas que están, loitando, perdón polo taco, están loitando aquí, contra... Xa non cobramos, pero bueno. Acabar rápido, que teño máis que facer, veña. barra libre de tacos aquí, Están loitando por conseguir uns dereitos que parece mentira que aínda non os teñen, e tanto as persoas trans como o colectivo en general. Hai certos partidos políticos aí que queren, pois eso, Bueno. xa non só das persoas trans, senón que están remando a contracorriente para que cousas que igual agora para nós son normais, pois non nos sexan. Sí, sí. Pero falando un pouco das TERF, así, o sea, que opinión vos ten que un colectivo, o sea, que o colectivo como máis radical non queira como admitir, non? Digamos que a xente trans, en plan, sí que pode ser mulleres, que as mulleres trans son mulleres. O sea, A ver, é que vos parece? Eu na lei trans, bueno, é que joder é moi complicado, eu non me lín a lei entera. Sí, pero bueno, é o sea, ese punto, O sea, me parece moi aquí, interesante. como sempre, estamos porfiando e tal, non? Pero os trámites agilízanse, bueno, da parte máis radical do feminismo, por exemplo, eu das críticas que vin é que os trámites ao facilitalos, pois habría xente que podría aproveitar o nivel de protección que ten agora a muller, pois eso, aproveitando esa facilidade que teñen agora nos trámites para cambiar o sexo. Pero é que, joder, ao final tamén o colectivo trans, non sei se é o primeiro ou o segundo máis discriminado neste país. Joder, a min que se... Ainda que haxa voluntad política para cambiar algo así, pois... Pero é que realmente, claro, o sea, que porcentaxe desa xente se vai aproveitar realmente dese Claro. déficit? O sea, non é mellor ao final mirar o grosso das persoas, o sea... A min eso recórdame das denuncias falsas, que vale, sí, hainas, pero miras os porcentaxes e é un 0,000... Claro, que eu creo que é un pouco así, ao final. Si pos o foco nas 3 persoas que denuncian unha denuncia falsa, ao final perdes a perspectiva de que en realidad hai xente que sufre
Quero dicir. Xa, sí. Sí. Estás centrando en 3 personas que vale, que sí, que, o sea, que non está ben denunciar, o sea, facer unha Sí. o sea, poñer unha denuncia falsa nunca está ben, pero non podes perder de vista a perspectiva da sociedade na que vives, de un patriarcado, de unhas cosas. Despois... Bueno, típico de que paguen xustos por pecadores, pero claro, mellor que paguen menos que máis, non? Ao final é... Claro. Pero bueno, que nadie nos odia aquí moito. A ver, ao final... Bueno, un pouco de tirria así está ben. Bueno, sí. Eu creo que é sempre interesante. De vuestra envidia... O que dá bien, eu que sei. Para outro lado. Bueno, eu creo que eu xa entraría no meollo porque a verdade é que teño curiosidade. Estamos aquí falando un pouco de noticias e tal, pero, sabes, Jessica veu a que veu. A mollarse, a falar. A que a xente se porta mal con ela, claro. Aí está. Entonces, o sea, a primeira pregunta, por que traballo social? O sea, que te levou a iso? Pois fun de rebote, a verdad. Bueno, contei yo... Pégate un pouco aí. Vale. Xa yo contei, bueno, a cajei de onte. Eu iba a facer pedagogía nunha cidade de unha Castilla, Salamanca. A verdad, bueno, fun para lá, tal, estaba ilusionada. Pouca festa. Sí, Eso, non, sí. non cheguei a testear a festa, a verdad. Bueno. Por logo non sei para que fuches. Xa me volví, xa dixen, nada, isto non é para mí. Pero, eso, foi de rebote, iba a empezar a estudiar e tal, bueno, fun para unha residencia, as dúas peores semanas da miña vida, o sea, o das novatadas, eso foi criminal, a mí non me fixeron ninguna, bueno, unha vez suxerironme amablemente que comera no chan, o sea, que collera o plato e comera no chan. Obviamente dixenlle, no. Porque claro, eu o sea, repetira 2 anos, entonces claro, era peña de segundo, de carreira, pero Claro, que pero eu xa que tiña tiñan- que estar en terceiro, sabes? Era como vos, pipiolos, me cago en todo. Que podo ser, bueno, non vou dicir súa nai, pero sí que Xa, os vía, sí. aparte víos como, non sei, como con unha superioridade en plan, ti fai isto, era en plan, bueno. Va, é que eu, cando me contaches isto, estábamos preparando o programa e dixen, buah, que asunto tan interesante o das novatadas e tal. Eu hasta certo punto pensaba, va, novatadas que, o sea, a min sopla unha puta polla, porque a maioría que se fan en colegios maiores onde van os fillos dos ricos que están zumbados, pois bueno, que se maten entre eles, tío. Pero sí que son, o sea, cal é o punto? Ahora estarán máis suaves, pero fai anos había auténticas animaladas. Joder, bueno, fai nada. Non vos acorda o vídeo este dun chaval que lle mete un guantazo a unha tía, pero o sea, que a deixa temblando. Sí. Joder, que se vai de fondo. No. Carlos tampouco tanto, sí, en plan, Sí, que é sí, unha locura, tío. É que eu, a ver, eu cando fun, eu dixen que estaba enferma, dixeronme, no, tienes que venir, que te vamos a hacer unas preguntas, tal, e eu dixen, no, estou malísima, vin autobús, colleu mo frío, tío, non sei que pasou, sabes? Pero sí que tiña unha compañeira que chegou 3 días ou 4 despois que a min e fíxoas. E o primeiro día, bueno, ela xa iba bastante acojonada, a verdad, a rapaza. Polas novatadas, non? Sí. Pero claro, Vou pegar un poquinho máis isto ainda, Sí. porque están aquí sugerindo que, bueno, pero claro, si me gusta. ao final, porque o que fan é venderche a moto, buah, se non as fas non vas ter amigos, nunca vas Bueno, a sí. integrarte, non sei que, claro, por presión social, que eu, a presión social esquiveina. Aparte é un traballo social. Sí. O sea, non é como un pouco contraproducente que fagan novatadas Sí, nunha... en plan, o sea, nun lugar... por que vou a querer facer novatadas para, supostamente, socializar, facer amigos, se nin sequera sei se me dices caer ben, ao final. Sí. En plan, igual fago isto, en realidad non quero ser a vosa amiga, e dadesme igual. E máis ao final enténdese que tedes que ser, non, persoas comprensivas, que un pouco empáticas, é como que a veces, sabes, o sea, polas novatadas forzan a facer cousas a xente que igual non lle apetece. No. En plan, a ver, estás facendo, sabes, un estudio especificamente de traballo social e posta a facer novatadas, o sea, é como un pouco absurdo, Bueno, non? eu iba para estudiar pedagogía, en plan, isto foi no... Sí. Iso foi no de... Sí, Vale, sí, vale, sí, foi sí. un pouco. Vale, Sí, vale. Non estás atento, William. Non me fagades caso, estou... Negativo. Bueno, nada, a rapaza, bueno, pois foi a facelas, tal, Sí. e cando entrou pola porta, bueno, aparte de que xa viña cunhas pintas terribles porque lle tiraron ovos, o sea, fariña, ovos, o sea, tiña masa de pan no pelo. Xa. Eso era o de menos, pero viña a tipa viña cun ataque de ansiedade que eso metía pánico.
Eu, claro, casi non a conocía, eu estaba ali xa acojonada de por sí, e eu dixen, que é isto? Eu xa collo o plato como no chanque, e dixen, no, en plan... Bueno, estou no pensando, pero en pedagogía tampouco é que sea moito mellor. Realmente, o sea, A verdade é que sigue sendo... quedou como, pensei que era traballo social, dixeches, me pedagogía, e dixen, bueno, ahora entendo. Era o que iba a estudiar, pero ao final... Sí, pero rollo... Pero en que carreira che pega? O sea, Claro, facer esos sí, a ver, animados. realmente sí, pero que sei. A ver, na residencia había de todo. Non a enxeñería por distir, pues teñes que divertir en algo, porque Sí, ali porque non é que non a aguante. carreira é un coñazo. Pero, A claro, miña teoría é que eran de dereito. Esa é a miña teoría. Ou seguramente. sí. Os míticos. E nada, eso, de rebote, o sea, foi de rebote totalmente, volvín para aquí, reflexionei un pouco, nada, fui por a moza dun primo meu que estudiou traballo social, pero xa facía tempo, e díxome, bueno, explicoume un pouco de que iba a cousa, e dixen, vale, pois isto. A verdad, en setembro xa non tiña moitas opcións, bueno, entrei na convocatoria de outubro, pero xa non tiña moito por onde tirar. E despois que tal a carreira? Interesouche? Pareceuche? A ver. Ou é un mítico de faz a carreira e despois... O sea, mola o que faz despois, non a carreira en sí. Sí, a ver, eu creo que, por exemplo, o primeiro ano, non sei no resto, pero na miña é todo como moi xeral, ves moitas cousas, tal, pero a medida que que vai avanzando, vas segundo, terceiro, tes optativas que escolles ti, porque ao final son temas que che gustan e tal, eso sí que, bueno, ao final, como escolles ti, pois escolles cousas que se entende que che gustan, non? Bueno, Bueno. pues, joder. Eu creo que agora sí que temos un pouco de contexto, non? De como chegaches aquí. Bueno, non sei se estás, o sea, que eu falo sin saber nada, en plan, non sei se estás exercendo ou se... Sí. Sí. Bueno, ahora... Depois falaremos de experiencias, entón. Sí. Sí. Primeiro meterémonos algún tema a opinar, a ver que opina aquí tamén o chat, non? Así un tema un pouco controvertido. Bueno, pois eu, agora, por exemplo, falaría, de algo que leva sendo moitos anos, levase falando moito tempo, e que agora, pois, sempre colle novos matices este tema, non? Que é a ocupación e os desahucios, non? A vos, que vos parecen estas míticas empresas? Porque, ademais, hai algunhas que crean contido en redes que enseñan o seu traballo e tal, que son as empresas de desocupas, non? A ver, eu creo que mellor co enseñen que non, porque se o enseñan polo menos ves que non hai... No, se o problema é o que enseñan, é que resulta que son uns putos neonazis que mandan aí a agarrolos á porta dos ocupas. Pero bueno, eu creo que é na casa. todo mellor, o sea, que creo que é mellor velo que non velo, porque o que non se ve, non, sale ser peor. Se non ves, tampouco te Bueno, primeiro, que publicidade. opinades dese tema? De tema ocupas? A ver, eu de todo relacionado que vin con este tipo de empresas, pois casualmente eran uns señores que a cabeza rapada e tatuajes en nórdico. No, pero o sea, eu non falo desas empresas, falo da A ocupación. nivel do que é a ocupación. Sí. Pois a mí parece moi ben, tío. A ver, non me parece moi ben que ocupen a primeira vivienda de nadie, pero que ao final eso, bueno, pois despois que nos explique un pouco máis Jéssica, non? Pero ocupar unha vivienda dun banco, pois, macho, é o que hai, sabes? Sí, a ver, eu neso sí que opino. Digo, unha vivenda dun banco ainda podo entender. O que pasa que despois as vivendas da xente sí que me fastidia máis. O sea, realmente ti se tes a segunda vivenda, ainda que non vivas ali, ao final... A ver, é que eu considero que traballaches ou... Sabes, que traballaches para conseguila. Entonces non me parece ben que che ocupe nadie. A parte, ao final estás pagando uns impuestos por ela, que non é tampouco dicir que che den de gratis. Sabes? É como que estás contribuindo nesa vivenda. Entonces tamén que che ocupen, que che destrocen, é todo, pois, igual algo que querías utilizar a posteriori ou que lle querías deixar aos teus fillos ou calquera historia, pois non me parece ben, a verdade, que ocupen. Despois, no tema dos pisos dos bancos sí que teño un pouco máis de confusión. O sea, non considero que se debería ocupar así, igual debería meter man, non, un pouco o goberno, decir, joder, pois xa que teñen os pisos parados, polo menos poder deixar a alguén que os utilice e que non durman ao raso, vale? Que pasa? Que as formas non considero que sean as mellores de ocupar as vivendas e a forma de tratalas. Considero que se estuvera regulado, o sea, sería máis sano, vivirían eles mellor e a convivencia sería mellor en xeral. A ver, pero ao final, tío, en España o poder que teñen as empresas privadas o sea, ridícula, é que mandan eles, é o que puto hai, é o que hai. En plan, por moito que queira facer o goberno, o sea, os bancos son os que lle dan fondos aos partidos, en plan, non van a ir contra os seus intereses, nunca. É o que hai.
están dicindo aquí que o problema é que xa non terían que ocupar nada, que non deberían ter esa necesidade, pero bueno, estamos partindo de que sí que hai esa necesidade. O sea, puñéndonos en casos hipotéticos é moi fácil falar, pero estamos falando da actualidade, non? De que hai xente con problemas de exclusión social e tal, que xa falaremos que sabe máis Jessica que nós, pero bueno, somos así un pouco boca chancla, entonces pues hai que meter un pouco de caña. E nada, non sei, Jessica, que opinión ten que sabrá algo máis que nós. A ver, bueno, aquí... Bueno, vou quitar isto aquí. Estaba tapando aí a cara do chat. É verdade, claro, porque temos no medio e vai por encima de Jessica. Bueno, mellor, non te No, preocupes. Bueno, aquí teño... Igual tiro máis por... É que aquí hai como dúas cousas, no? Cando foi a crise do 2008 que como que se centraba todo no tema dos desahucios, que non sei se sabedes que siguen habendo ao día un montón de desahucios. E agora como, bueno, certos medios tamén creo que a dereita aí colaborou un pouco que como que se lle dá máis importancia a que ti ocupes unha vivenda que ao final eu creo que a maioría son eso, segundas, terceiras residencias que non se usan ou de bancos así a grande escala que algunha igual, algunha primeira tamén haberá, pero creo que así en xeral normalmente non son vivendas que son habitadas realmente. Si, as noticias que escusar escoitar, a ver, bueno, volvemos ás noticias que se son fiables ou non, pero sí. E ves como cambiou pois eso, no ano 2008 xente que, bueno, como a nós, que estaba, pois tiña o seu traballo, os seus fillos, a súa casa, tal, bueno, os dos fillos non, pero de repente un día, pois, pa a calle e búscate a vida. Entonces, pois eso, desahucios a tutiplén, que faz cos teus fillos, onde os metes, aí como que estaba todo centrado ao final na persona, unha persona que estás botando da súa casa. Vale, non ten, o sea, non pago alquiler, ten un retraso no pago da hipoteca, lo que tú quieras, pero ao final é a súa casa. Como que se cambiou esa perspectiva de centrarse na persona, esa persona que a estás botando da súa casa, a preocuparte por unha propiedade ao final. Que o que digo, normalmente, pois eso, son segundas residencias, segundas, terceiras, propiedades de bancos, que non sei. A ver, non quero dicir que este ben, pero ao final, para min, polo menos non é o mismo. A min, a ver, é que lle ves non un sentido, estará, pero que, tanto como mal. É que ao final, todo isto, en plan, o causante, o sea, todo isto ven pola situación da vivenda en España, que agora mismo, aparte de que hai sitios que é imposible vivir pola especulación que hai, porque os pisos son todos de fondos buitres de sabe Dios donde. Todo aínda para rematalo, en plan, o poder que teñen os bancos, sabes? Pois, sabes, non vamos facer nada. Cando fora o tema este das hipotecas, eso cambiarana, pero era unha, non sei como era a movida, que che podían embargar a casa e tiñenla que seguir pagando. Era, bueno, sí. O privado jodeu todo, macho. Que está moi ben, pero eso, se son vivendas do bancos, pois ainda, bueno, podes ver no sentido, volvo ao mismo, pero ao final se son vivendas de persoas, en plan, son persoas que ao final puderon ser como a ti, sabes, se ti vas a ocupar unha vivenda, non, porque te desahuciaron ou que sea, ao final estás quitando unha vivenda a outra persoa que igual está na situación que estabas ti antes. Quero dicir, tampouco me parece xusto, ainda que sea a segunda, sabes? A ver, eu como porque desde aquí odio al rico sempre, la rabia por arriba. Se tes dúas casas e che ocupan unha, bueno, pois... Claro, a ver, pero eso, bueno, xa é a tua forma de pensar. Pero de fame non vas morrer, ese cadro que necesita ocupar, bueno, é a necesidade. A ver, claro, a necesidade, pero daí a que che entren e che destrocen, imagínate. Non, o sea, por que ten que ser así? Bueno, pero porque che ten que destrozar igual, che regan as plantas de puta madre. Pero, o sea, a media de vivendas que ocupan, ti consideras que as tratan perfectamente, que van ao IKEA a comprarlle plantitas? O sea, nin son familias, a xente, o sea, que sí, habrá familias que ocupen, pero a ver, a maioría, no. Claro, o sea, que, sí, bueno. Tema complicado. A verdade é que é un tema delicado. Bueno, como todos os que vamos a tratar hoxe. Depende moito do enfoque. Sí. Bueno, se tal cambiamos de tercio. Pois sí. Vamos a empezar a falar... Vamos desembarrarnos un pouco, embarrarnos máis, non? Sí. Claro. Bueno, de racismo e xenofobia, non? Vos credes que hoxe en día, por exemplo, eu que sei, en Galicia, non? Vamos a poñer unha población concreta, non?
como sociedade somos racistas. Bueno, ou xenófobos, chamadalle. A ver, eu creo que como, o sea, un resquicio sempre hai. O sea, sempre, o sea, aínda os que vamos de abanderados de non ser racistas sempre tes un pouco, sabes, un pouco ese punto de desconfianza, sabes, de ao final criaches teneso, estuveronche metendo na cabeza toda a vida. Aínda que queiras facer voluntariamente o contrario, sabes, ti o mítico exemplo de vas pola noite e venche unha persoa en plan de un magrebí ou venche unha persoa en plan igual que ti. Non, físicamente e vaiche dar máis mal rollo un magrebí que a persoa que é como a ti. O sea, temos ainda ese tipo de sesgos que despois igual é irracional, pero non o podemos evitar. Non sei hasta que punto é iso racismo ou non sei como chamarlle. A ver, ao final cada un tampouco aquí insultes nin que menosprecies por eso, sabes? Pero é da súa casa e tal, joder, habrá xente que sea como máis a máis pluricultural, hai xente que na súa casa pois serán de como a Vox e os morenos non me gustan unha mierda, sabes? Ti que crees, Jessica? Seguimos sendo racistas? Sí, sí. Un punto aí de rancio sí que o temos eu, o sea, está mal que o diga eu, pero sí que te das conta cando traballas pois eso, con inmigrantes e tal, de que ti aínda queréndote deconstruir, loitando contra todo o que levas mamando toda a vida, sí que costa. Pero bueno, eu creo que se eres prudente, pois... Sí, pero ao final eu creo que é difícil facer o contrario, porque ao final nos creamos nunha sociedade, non, como moi, bueno, bastante hermética, que somos, vale, todos iguales, temos estas costumbres. Chega unha persoa algo diferente, con outras costumbres diferentes, ainda por encima andarnos dicindo nos medios, non? Que son así andando e creache desconfianza, ainda que o que dis ti, non? Intentes facer o mellor posible e dicir, isto non é así. O sea, tes que repetir moitas veces na cabeza para realmente acabarte convencendo, ainda así, pois, bueno, ese tamén ten un pouco de a mí faime un pouco de bella boa o discurso aí de extrema dereita de, joder, de no, porque os inmigrantes veñen aquí e non se integran e non... Sí. Non tal, joder, eu tampouco non noto que porque quen estar integrado na sociedade non pode ir, eu que sei, con roupas, sea musulmán, pois eso, con turbantes ou hijab ou estas cousas, sabes? Mas é un tema tamén bastante interesante que non sei se o queredes falar agora xa. Sí. O tema do pañuelo. Sí. Sí, porque hai países en Francia creo que está prohibido, en plan que está prohibido, claro, aquí temos os dous puntos, non? Que se proíba porque é unha imposición á muller, claro. E outra que porque vas a prohibir algo se esa muller quere levar o pañuelo é religiosa, sabes? Hai un paternalismo nese tipo de prohibicións da hostia, non? Sí, eu creo que calquer tipo de imposición, o sea, a mí non me parece ben ningún tipo de imposición a nivel estético, imagínate, é como se, non sei, te obligan a levar unha uve aquí pintada, ou que sei. Sabes? O sea, por qué? Non teño que levar eso aí. Rollo, o do pañuelo, a min, personalmente, non me suele parecer ben por ese motivo. Rollo, porque ao final a maioría das veces é imposto. Non deciden leválo ou non teñen o que levar. Entonces, por eso me parece mal. Non me parece mal que leven un pañuelo na cabeza. Podría levar agora un pañuelo. Xa. Sabes? Pero o motivo, o sea, o tema de que sea imposto pareceme bastante injusto. Bueno, pero nós que sabemos impostos, non? Aí estamos tirando un pouco de tope. Pero iso como dicir... Sí, a ver, normalmente o sea, é un feito. Normalmente as sociedades musulmanas non son moi progresistas que a muller, nin... Sí, o sea... É como dicir, non habrá mulleres que levan o burka porque lles gusta. En plan, porque queren. A ver, hasta que punto, sabes, queren. Non? A ti que opinión che merece, Jessica? Despois desta sarta de soplapolleces que fala que entende. A ver, é que... Bueno, falar desto... Son todo temas así moi suaves. No, son escabrosos. Entramos... son todos. Bueno... Pero, a ver, é que aquí temos o rollo do relativismo cultural, que ao final é o rollo de... eu, polo menos, non me sinto que de xudgar eso a unha persona musulmana, a unha persona que non teña a mesma religión que a miña, que, bueno, eu son máis ben atea, pero, bueno... que un cristiano, poñamos. Podemos falar disso despois tamén. Entonces eu creo que, en plan, nunca podes xudgar, que é o que di a teoría esta, non podes xudgar unha religión cos patróns de outra. Como eles lles parece unha burrada, pois non sei.
non levar un pañuelo, a nós parecenos unha burrada levalo, non sei, é que aquí eu creo que non sei, é un Non pasa tema... nada. É que é tan amplio que podemos entrar en temas de moralismos, de que é o ben e o mal, Xa. de que está ben e mal feito, rollo. Ao final todo é unha construción humana, é unha construción cultural. Entonces, porque nalgúnas culturas está moi ben, para nós está fatal. E igual non é o mellor, a nosa opinión, claro, e igual a nosa opinión non é a mellor. Pero eu que sei, a verdade é que sí que é un tema moi complicado de opinar. Eu son partidario de que non se leve. Eu. Sí. Sí, por eso, o sea, polo que xa dixen, porque sendo imposto non me parece ben. En plan, Pero que aquí non vamos a chegar a Pero un que consenso aquí- se é imposto ou se non. Aquí eu creo que non, o sea, non se lle impón. En plan, polo menos aquí... a ver, claro, non lle impoñemos nós, pero igual o home que ten na casa lle impón. Claro, Entonces- non lle vou impoñer nada, pero... Entonces, claro, ti non lle vas decir, Bouti, sabes, non lle imos decir, rollo, a ver que facen o pañuelo. Home, non. No, pero igual o home que ten na casa sí. Xa, pero... Entonces é moi relativo, porque claro, o sea, pode querer, non querer, o que sei. A ver, eu con todo non prohibiría, tío, porque... Ela, sabes, ti cando prohibes algo, en plan, non podes levar pañuelo, pois vale, non o podes levar, existe esa norma. Que na maioría dos casos sea imposto, vale, se non existe norma, pódelo levar ou non. Se te impoñen, pois é unha putada, non? Pero deixas como as dúas opcións. Entonces, pois eu tiraría por un Pero ao pouco final, máis moderado. Se o deixas non? totalmente libre, tamén entras en imposicións, porque non só están as imposicións que pon o goberno ou que pon a xusticia, están as imposicións que pon cada persona na súa casa e cada cultura por individual, cada grupo. Xa, bueno, que aí... E que son moitas veces o sea, son moitas veces peores que os propios gobernos, sabes? O sea, que máis dá que o goberno che deixe facer o que che dé a gana se na túa casa che mandan andar con burka. Xa, O sea, non vale para nada, realmente. Deixar, o sea, para min deixar todo totalmente libre tampouco leva a nada. Ao final leva a veces a máis opresión que... Eu... Así por meter por joder un No, pouco, pero está ben, puntos de vista enfrontados. Pois eu non o faría, pois por eso, tío, pero eu que sei, eu non son nadie. Por eso non ten ninguna importancia o que diga, non? Sí, sí. É o que é así. Bueno, Jessica, ti hasta que punto crees que somos racistas e xenófobos e hasta que punto crees que somos aporofóbicos? Increíble palabra que aprendí onte preparando isto con Jessica. Sí, que ben deberíamos tirado. definila porque creo que quedou todo o mundo como... Que é? Que me acabas de chamar? Bueno. Respétame. Bueno, a porofobia é o medo, o odio, entre comillas, ao pobre. E ao final, pois falando precisamente desto, do tema da xenofobia e do racismo, decíalle onte a Cajide que, por exemplo, a Marcelo do Madrina dio odia. E Claro. daqui non é. É que, por exemplo, no fútbol hai un montón de estranxeiros. Pero esos non están- che molestan, Claro, por qué? pero é que Porque Bueno, a caña que lle teñen meteron a guionda. Eto'o no seu momento, rollo. Ahora como que se normalizou un pouco, pero antes aquí os equipos, Sí, eso é sabes? verdade, eso é verdade. Antes era, o sea, recibían un hate brutal, Sí, porque o sea, a Eto'o no cando chegou ao campo de Barça, o sea, é que foi pero un arrase de continuo de insultos, de vejacións, o sea, horrible. Bueno, Pero eu eu hoxe en día non vexo a ninguén, o sea, entre comillas, criticar a, eu que sei, a calquer xogador de fútbol, non estou moi posta ahora, pero que veña de outro país, porque aparte é como que o reciben cos brazos abertos. Alguén que chega en patera, no. Cal é a diferencia? Pois que esa persona igual está ganando millóns xa eu que sei. No, que a Claro, igual diferencia é no o que seu ganan, país, vamos. sí, Máis que cuestión sí. étnica é cuestión económica, non? Sí, Considero. sí, é a porofobia. E, sin embargo, alguén que se bota a unha patera a cruzar o mar a buscar unha oportunidade para os seus fillos ou para a si mesma, eso sí que che parece mal. Eu aí vexo un pouco de... Iso creo que sei bastante claro, por exemplo, en países, imagínate, como os Emiratos Árabes, non? Que, claro, un tío con turbante que veña nun Rolls Royce, en plan, está de puta madre, sabes? É que che de cartos a mazo que subvenciona a túa empresa a cañón, buah, chavalazo. Pero en cambio, unha persona con turbante que veña dunha familia máis humilde ou así vai che crear moita máis desconfianza. Xa, sí, que ao final eu creo que non ten tanto que ver ao mellor con racismo, ideas preconcebidas hacia certos grupos como co feito de eso, de que sean pobres, non? Porque é que, a ver, é o que decías ti, e tiñas razón, é que no fútbol antes
decíanse auténticas animaladas, sobre todo os xogadores negros, tío, recibían todo tipo de insultos e tal, pero bueno, foise traballando e agora hai xogadores de todas as nacionalidades e nadie pensa en plan, buah, é que Colo Touré que coño sei de onde é, sabes? Non sei nin que dixeches. Colo Touré, bueno, un xogador Sei menor de fútbol, claro. Canté, Cómese iso. Pois sí, sabes, eso. Así o primeiro que se me pasa pola cabeza, sabes? Sí. Bueno, ahora, mira, vou abrir un melón relacionado con isto do racismo e como ao mellor o podemos percibirnos como sociedade. Igual nos queda un pouco atrás, non? Pero Galicia, inmigración, sabes? Xente que viveu polo mundo. E ao final, sabes, parece que aquí ainda ao mellor somos máis cerrados de mente que noutros sitios. Bueno, ao mellor eso sona un pouco atópico tamén, pero bueno. No, pero xente ao final houve un montón de migración, eu que sei, nos anos 80, 90. Sí. Despois, o sea, sí que escoitas, pois eso, como un pouco de ranciedad, que diste, pero se ti estuveches fora, como podes, o sea, se viches mundo, como podes claro, fuches a outro sitio a ganar pasta, como podes fuches criticar? un estranxeiro noutro sitio, entonces pero como diría un bo cuñado é porque nós íbamos para traballar, sabes? Sí. Eso é íbamos a traballar. Eles veñen aquí Bueno, a que lle den unha paga ao Estado de gratis, que xa me dirán calé, porque eu aínda non sei calé. Bueno, despois metémonos neso e tal. Pero bueno, eso era, joder, aquí a xente que emigrou, o sea, pasou unas putas e tal. Eu creo que ao mellor tamén por eso ven o rollo este de síndrome do emigrado, non? Que é como ti emigraches, anduveches polo mundo, fuches a traballar a outro país, pero cando fan o mismo non... Xa non empatizas. No, porque non sei, tío, non sei cal será o detonante psicológico deso, non? Pero sí, joder, máis inmigrantes que os galegos, en plan, que fomos a Sudamérica. Bueno, é que aquí todos, en plan, despois estuveron en Venezuela. Eu tuve un bisabuelo en Montevideo, meu abuelo en Suiza. Ti seguro que tamén. Sí, meus pais tamén. É que eu creo que poucas familias galegas habrá que non teñan algún familiar emigrado. A ver, pero vos realmente, o sea, credes que en Galicia hai máis racismo que en outras zonas? O sea, a min, eu personalmente creo que non. O caso é que creo que tamén somos moi de palabrería fácil, non? Pero despois realmente... O sea, bueno, na nosa, non somos da mesma xeración, pero bueno, da igual. En plan, creo que entre as persoas máis xoves. O sea, que aumenta o racismo ou que se reduce? Diz que aumenta. Entre nós sí que se reduce, pero eu creo que vas a preguntar, eu falo pois pola xente que conozco e tal, que ten, pois eso, sobre, que sei, 60 anos, 50, 60, que sí que escoitas auténticas barbaridades. Sí. Igual tamén, pois eso, depende da persona, obviamente, pero bueno, sempre é unha variable pequena, claro. Así, en general, eu creo que nós estamos xa noutra onda, igual pola educación que tivemos e tal. Porque no fondo, o sea, seguimos recibindo... No, está volvendo, con todos estes movimentos de extrema dereita. De extrema dereita, estáse volvendo a poñer de moda ser un puto cabrón, sabes? Pero que eu creo ao final son as polarizacións, ao final en cada crisis, pois, sabes, polarizaste por un lado e outro, e agora cos packs ideolóxicos, o sea, se és de dereitas, pois tens que odiar aos negros, se, sabes, se és de esquerdas, por non sei. Eu vou dicir unha cousa que non ten nada que ver e tal, pero sáleche de dentro, pois. Sí. Tío, eu, de verdade, é que creo que a xente que é de dereitas, que joder, é que non quero ser paternalista nin dicir, que votades a dereita porque sodes tontos. No. Entramos xa en materia. No, solo é un apunte. Non se aguantou, e mira que levamos os 3 capítulos e dixen, de momento vai aguantando. E ao final, eu esquivando e tal, pensando, que gente está se portando ben, Pero ao final, ao final saleu e a vena de dentro e dixo, Dios, teño que sacalo. É un apunte. Eu creo, en plan, que non é... É que, claro, ahora... A ver, ahora canta claro. Me joder, ahora menos de movida. Pero despois puño o punto facha, non te preocupes, porque non se ofenda nadie. Vale, así me gusta. Pero que, iso, a xente que vota a dereita é totalmente a reacción, en plan, eu creo que a xente non é consciente do que é o liberalismo económico e que os partidos de dereitas son liberales económicos. Eu creo que a xente que é de dereitas, no seu pack ideológico a dereita leva pois toros, caza, odiar aos gays e os negros detrás da valla, e compran ese pack ideológico, pero non son conscientes do que é o liberalismo económico. A ver,
Logo xa, Pero que o a Pac, o miña sea, opinión de mierda, sabes? Pero o PAC tamén o compran os de esquerdas. O sea, a min por eso me molestan un montón o dos lados. Rollo, por que ten que haber, sabes? O sea, xa me parece unha chorrada. En 2022, esquerda e dereita. Empezando por aí. Pero despois, o sea, agora estamos comprando PACs. E dá igual o lado. Da igual, eu sabe, non digo que este de acordo ningún ou ningún outro, pero é verdad. Non, de dereitas toros e negros fora, e de esquerdas, pois o feminismo e tal, que bueno, o feminismo non sei se incluílo porque ao final é como unha cousa que para min xa é moi obvia. Rollo xa debería, pero bueno, non Sí. claro, o rollo é que realmente non se incluye. Entonces, sabes, é como que cada lado ten un pack. Sí. Oye, canto tempo de programa levamos? Pois 45 minutiños. Hai que darle un Mima. pouco de vidilla a isto, porque estamos... Verimos ben, vimos ben, No, senón- e vámonos quedar cortos. Sí. Ese é o tal. Eu esta mañá non teño nada que facer. Xa, bueno, se queredes estar, eu quero ir tomar unha cerveza. Vale, vamos a ver. Pois mira, xa que falabas do feminismo e tal, pois outro tema que nos pode ilustrar aquí Jéssica, que as súas experiencias, ademais, porque é muller, é o machismo, non? Sí. Claro, porque ti viviche unhas túas propias Sorpresa. carnes. Nós, ao mellor, Ti estás supoñendo o meu género, xa. Perdona. nos somos ao mellor unha tuerca máis do patriarcado, non? Pero ti tes así algún tipo de experiencia que digas, joder, menudo puto neandertal eres? Demasiadas, non? Demasiadas. Bueno, entre cousas como que con 14 anos entres a un buffet che levanten a falda e che poñan de bufanda. Nada, ni mi edades, o sea... Xa, que pensalo ti que che digan tonterías pola rúa, bueno, é que aí tes para escoller todo, que che digan un mítico de ti cala, que non sabes. Bueno, Xa, ou tal. igual o que non sabes eres ti, José Manuel. É que o de dicir cousas, bueno, piropos... Pega má risa, pero de non sei de que. Rollo, é que, o sea... Estás te rindo dela, mira que brinca. No, o sea, é que é como, non sei, parece tan absurdo que esta me dá risa, sabes? É como... Sí, eu... Sabes hasta que punto pode ser tan retrasado? Quen tío Pois sí, pode sí seguir que tendo pasa, sí. un Prefiro pensamento tomalo con humor, así? sabes? O sea, levalo un pouco... Bueno, joder, por exemplo, ti pensas que siga habendo, pois eso, tópicos contra as mulleres pola maneira de vestir a día de hoxe? Sí. Sí. Mira que, bueno, está mal que o diga eu, pero bueno, considero que he visto un pouco de niño. En plan, a mí gustame levar sudaderas, gustame ir cómoda, de vez en cando poño un vestido e digo, que es isto? En plan, quero poder abrir as pernas, tío, e moverme. En plan, Estaría ben. estaría guai. Sí. Pero, o sea, neste sentido, é rollo. Porque que se te pos un vestido que te sexualizas, que se non... ao final, eu polo menos o punto no que estou é de vou poñer o que me salga. Daí, voume maquillar si me dá a gana, si me levanto ese día con ganas, e ao final, que por certo está moi ben que de primeira o primeiro invitado sexa unha muller. Home, porque nós estamos moi Bien. deconstruídos. Hombre. Pero bueno, non se asume nada aquí, Bueno, despois vamos tamén a falar dun apartado de sexualidade. Que bueno, tal. que tamén che digo traerme a min ten collo. Porque Pero bueno, que está ben. a mí me parece unha persona moi válida que está dando Sí. aquí un show. Pero bueno, outro a sexualidade como viven os homens e as mulleres, non? O feito de que se unha muller pois ten moitas relacións. Xa. Ti pensas que iso aínda sigue hoxe en día presente na nosa... Sí, bueno, sí, Sí. no, sí, é que eu creo que bueno, incluso está mal que o diga eu, pero queréndote ti de construir sí que che sale tamén o que dicía antes, é rancia, en plan... Sí, hasta ti mismo ao mellor pensar Sí, en plan... sí que me dou conta a veces de que digo, ti cala a boca, en plan, porque tal e como podes falar de algunha muller mal, é como rollo, pois tamén, a ti tamén, o sea, che poden facer o mismo, entonces, para quieta. Xa. A veces sí que, bueno, eu intento evitalo en general, pero sí que a veces che sale, pois, eso. Que ao final é un Punto pouco como nos rancio. pasaba co de racismo, non? O sea, Que creo o que tes mamaches. tan interiorizado que sale che diste, pero sabes que estou facendo. Sí, sí. Pero bueno, interesante ao final é darse conta. Sí. Perdón, interesante o comentario que puxeron aquí de que politizamos tanto todo que xa ninguén ten valores definidos. Eu creo así, sinceramente. Como valores definidos, no sentido de que sean propios, o sea, ou que teñas como un remix que non sea un pack destes... Que ti vas, claro, o sea, meteste nun pack e tes que pensar así. Se non, o sea, non, sabes, non te paras a reflexionar un pouco sobre o que ti crees de verdad.
É como, non sei, En plan, ti pensas que eres de esquerdas, ves o PAC e dis, de puta madre, sabes? Non reflexionas, tipo, a mellor isto Claro. non me... igual non ten nada que ver o político co social, o sea, o económico co social. Sabes? A Xa. túa ideoloxía, sabes? Iso temos falado moito. Sí, O sea, sí, tío, non ten sí, nada sí. que ver a miña ideoloxía política ca miña ideoloxía social. Entón xa non, pois xa por eso non encaixo en ningún PAC. A ver, eu... Por exemplo. En ti creo, tal, Pero custoume convencerte, No, joder, no. Custoume ben convencerte. Non me costou porque eu sei que no, pero joder, pero casualmente suele ser liberal no económico, fascista no político. Eu non sei por que sempre é así, eu non escribí as normas deste xogo, pero conozco, sabes? É así. Pero eso, o sea, entonces relacionas tamén ser, sabes? Progresista con ser de esquerdas. Sí, sempre. A ver, sí. que sea o máis común, non sei, pero o tema é que ti, eu igual estou falando de economía, non? É unha persona que só me escoito falar de economía e digo, menudo facha, menudo payaso, sabes? E non ten por qué. O sea, se eu estou falando de economía, falo dunha economía de dereitas, digamos, é que non me gusta poñer helados. Pero Liberal. Unha economía liberal, en plan, porque, sabes, porque me teñen que meter nun pack ideolóxico de dereitas. Claro, eu a que mí te estou dicindo, eu non sei, non escribí as normas. É que me fastidia. Eu non escribí as normas, pero conozco o apóyalas, xogo, pero sabes? Eu apóyalas. conozco o xogo, así que o 99% hai moi pouca xente como a ti, joder, eso está claro porque vímoslo en política. Había como unha parte da dereita que era Ciudadanos que prometía que iba a ser moi progresista. A xente non os votou moito. A ver, despois descubreuse que non, que eran igual de fascistas cos outros. A ver, eu creo como... que igual foi por iso, porque a xente non os votou moito e dixeron, bueno, pues igual se nos arrimamos ao outro. Sí, sí, eu creo que tamén foi algo Eu creo así. que foi eso. Que bueno, que ao final dixemos, hostia, pues son igual de fachas co resto. Bueno, é o que hai. Sorpresa. Así desaparece. En fin. Bueno, se vos parece ben, vamos a seguir. Bueno, eu cortei aquí o tema do machismo como se non me importara nada, pero, o sea, pareceu moi interesante o apunte, máis que nada. No, sí, joder, aquí todas as voces son escoitadas, William. Eu non censuro nada. Menos mal. Oye, outro tema que, bueno, así damos uns apuntes de que vos parece que eu creo que falamos xa en algún programa e hasta dixeches o que me dixo Jessica outro día tal, pero que é a gordofobia. Sí. Vos que vos parece isto? Eu como gordo que son, Sí. sei do que podo falar, non? A ver, é que eu creo que aínda que agora non sei que queira levar a xente un pouco de, corpos non normativos, enseñalos e así, creo que seguimos un pouco estancados nese tema. O sea, aínda que se diga, o sea, a xente suele lle gustar máis un corpo que entendemos como normativo que é un corpo con kilos de máis. E se o tes, aínda que a xente che diga, que non che importa o que che digan, non sei que, pois vas te sentir mal igual. Normalmente, a xente que ten kilos de máis pasa con kilos de menos tamén, pero bueno, máis común, non é? Sí, demais. Eu que sei, eu, en plan, que nunha época da miña vida, pois estuve pasado de kilos e tal, o sea, considero que se fuches gordo vas ser gordo sempre. Rollo, sempre tes como un pouco, sabes, o complejo ese de... gordo é o espírito, levase por sí, dentro. É como comer unha Big Mac. En plan, ahora aquí sincerándome, sabes, en plan, pasa con chorradas de sabes, ainda che queda como o rollo de, vamos tirar un pouco a camiseta, que igual se me marca, tal, ainda que ao final non teñas nada, en plan, eso creo que che queda para toda a vida, é porque realmente a xente che juzga ou ti te juzgas a ti mismo, o sea, de... E o canon estético é o que é. Ao final, sí. Ao final que hai un punto no que é inalcanzable. Eu creo que o dos homes ahora está cambiando, tío, porque eu vexo en Instagram e tal, que xa non é que estes delgado e fuerte, tío, é que tens que estar mamadísimo. Sí. Pero mamao, pero de aparte, de locura. está ben, porque o sea, falamos moito dos cánones das mulleres, non? En plan, que sí que é verdad, que son como tamén moi tal, pero ao final os dos homes realmente é que parece máis inalcanzable incluso porque, o sea, corpos femeninos ao final expoñen un montón. Non hai como, vale, podes estar delgada, rollo modelo. En plan, podes eso, ter máis curvas, que tamén se leva, rollo. Podes ter un corpo como menor normativo, digamos. Pero realmente, o sea, ti miras Instagram, en plan, contas de modelos de tíos e así, e son o que dis ti, rollo, todo tíos mamadísimos, fibradísimos, que se lle nota, sabes, hasta as venas, sí. De mal, o sea, de mal no, o sea, de que teñen que tomar algo, en plan, joder, así, tío, están que parecen Batista, joder. A ver, están dicindo aquí, o sea, unha pregunta, e vamos a decir que estar obeso é normal, estar anoresco tamén, o sea, nós estamos falando, bueno, creo, que dentro de a ver, eu falo sempre dentro da salud. Rollo, eu considero que se estás moi obeso deberías adelgazar por salud. Rollo, non estou criticando
o teu físico a nivel estético. En plan, eu se che diría algo, diríache, o sea, imagínate, non? Que estades moi obesos, e digo, pues, sabes, tíos, en plan, tía, o sea, procurad adelgazar un pouco porque ides estar mal, en plan, de salud. A nivel de anorexia, exactamente o mismo. Creo que estamos falando todos dentro de uns niveles un pouco razonables. A ver, ao final o da salud tamén é un... Eu creo que vexo como un pouco a excusa de por que é gordofóbico e tal. Que no sentido de, a ver, explico moi. Sabes, ti vas a onde unha persona e dixe, joder, estás gordo como un demonio. A ver, vai a formar de decir as cousas, sabes? Quita yo pienso, bueno, isto todo dito como diría unha persona normal, non? Sí. A ver, a mí se me dices igual tamén me parece un pouco mal, Claro, sabes? pero Digo, bueno, a ver, que che fixo. Pero en plan, con un paternalismo total, porque en plan, eu fumo e a mí, sabes, e nadie che di, tens que deixar de fumar. Joder, eu digo 50 veces no día, cabrón. Sabes? Digo por ben, non é ti dirarme... Como ruido blanco. Eu fumo por... Entonces dirarme, eu fumo porque o meu corpo é meu. E direiche, bueno, vale, por fuma. Pero que mellor era que non o fixeras, sabes? Pero joder, eso, tío, nadie é tan tonto como para saber que se estás gordo non estás tan sano como Michael Phelps, sabes? Bueno, xa. Pero eu que sei, eu, por exemplo, vin no meu momento que era como un pouco máis de neno, non? Igual non eres tan... Bueno, eres consciente porque a xente cho di, pero refírome... eu estaba gordo e, eu que sei, a miña nai ou o meu irmán ou tal dicíame, joder, sabes, en plan, controla un pouco a comida tal, porque pero a nivel salud ben, sabes, é que ao final todo depende de como se digan as cousas. E igual se non mo dixeran desa maneira, pois non lle faría caso e seguiría por ese camiño. Entendes? Sí, sí. É un pouco ese punto. Oxe, estamos chocando moito, William? Hombre, pero Normalmente non... é cousa que te teño un pouco máis lonxe, sabes? Sí, sí. Así. Bueno, ti tens algún apunte sobre a gordofobia, Jessica? Que está mal. Cada un co seu corpo que paga Sí, o que lle salga das pelotas, non? No, Sí, o que decía un pouco. William tamén, de que, a ver, ao final, si estás obeso, pois ao final é un risco para a tua saúde, como se estás anoréxico, Sí, igual. Pero sí que eu vexo que como que si estás anoréxico, igual tampouco che din tanto. Xa. Como si estás... Si tes uns kilos de máis. E digo eu, como dixo William, como ex-gordo, Claro. podo falar, Sí. sí que escoitas máis comentarios, bueno, non sei vos, pero de decir, adelgazaches, como con Algo un moi cumplido, positivo, sí, en plan, sí. que guai, buah, tío, pero sabes que hai anorexia, bulimia, sabes? Non sabes se acabo de ir a vomitar ao baño, sabes? Sí. Non sei, aí, pois, tío, tes que ter cuidado porque igual ti non eres ninguén para, ao final, pois eso, xudgar a alguén polo seu físico porque non sabes eso. Si esa persona se mata a facer deporte ou si... O seu sufre moitísimo, sabes? Claro. Hai xente que é moi sufrida, sabes? É que- Co seu físico. O que nunca debes decir é eso, en plan, bueno, como de chuzos, non? De joder, que gordo estás, sabes? En plan, como rollo, sabes? Ponte, come menos pienso. A ver, sabes? Ao final hai que evitar ese tipo de comentarios, pero o resto que sean cousas constructivas, sabes? Eu creo que é máis tendo confianza, tío, que non podes chegar a un desconocido a criticalo porque sí, porque non sabes pola situación que está pasando ni nada, sabes? Eu igual podo ir onde a vos ou vos onde a min e decirme, en plan, cuídate ou non te cuides ou tal, pero se tes máis confianza. Dille que que se acerca o micro, está pesado, dou fe, Dame batendo o bigote no micro. Igual é... Está lambendo. Está facendo a SMR de... É que despois da cabrón, libra. claro, hoxe como te estou atacando, ahora Sí, que sí, sí. queres te revolver. Bueno, vamos a... Bueno, estou levando así, a dirección do programa, pero non pasa nada, non? No, pero está perfecto. Vale, vale. Eu estou para meter caña na máis e tranquilísimo aquí. Bueno, pois Jessica estuvo na cárcel. Pillaron Tío. unha planeadora. É o que hai. Xa estamos, conta aí. Que tal? Bueno, a ver, obviamente no, estuvo como traballadora social, non? Sí, bueno, fun a un centro de inserción social que hai na Coruña a facer as prácticas do máster de mediación, o sea, non fun en calidade de traballadora social, senón de mediadora. Bueno, cunha fundación, da que non vou dar o nome, con Fundación X. Sí que, o sea, tes unha imaxe do que é estar no cárcere, pero sales cunha totalmente distinta, que
que moitas veces bueno, eu non sei vos, pero eu teño escoitado moitas veces o de vou ir roubar un banco e así vou para a cárcel e polo menos teño para comer e me rasco os huevos ali. Iso falámoslo, de feito, o sea, fomos os primeiros en... Sí. Sí, porque había unha noticia cun home que quixo Pero volver. pareceme ben que nos metas así un pouco de caña. Espabilar. No, a ver, vendo as condicións, a ver, ao final eu estaba nun centro de inserción social que é para persoas en situación de privación de liberdade, pero en terceiro grado, pero despois íbamos a Teixeiro tamén, que, por así decirlo, é cárcel. Si que ves, o sea, non sei se vistes algunha vez Teixeiro por fora, sabes onde está? No. É literalmente o inferno húmido. En plan, está como nunha especie de non vou decir lago, pero pola humidade Un pantanal. parecido. Unhas paredes de dudosas condiciones de habitabilidade. O sea, eso é criminal. Malas condicións, non? Que hai que velo para... Sí, Xa, sí. non te das... O que se di isto de que sí, no cárcel polo menos tes para comer, no. Si queres comer algo decente, isto porque teño, jová, sí que mo comentaron as persoas que estaban ali, se queres comer algo decente ao final tes que ir ao economato, quen se pode permitir o economato, porque a maioría das persoas que están ali, bueno, ou polo menos as que eu coñecí, teñen un nivel adquisitivo máis ben baixo. O sea, non está a mancio, non? No. Sí. Curiosamente, aí as persoas que están, que vestí, porque a ver, isto é moi superficial decirlo, pero pola forma de vestir podes te imaginar, e ves a persoas de repente que che choca, en plan, ben vestidas e tal, e son todas por fraude. Xa, Todas. pasta, E despois, pois, bueno, por así dicilo... Porque a xente na cárcel vai ca súa roupa, non é como o rollo americano. No, non teñen mono, nin van... Buah, pois aí vai a miña Unha imagen. bola de ferro de rastro. Xa non me interesa o tema. Nada, non sei que estaba falando. Bueno, da cárcel, pero é tipo de xente, eso que diste de eso de rollo máis estafador, máis... Sí. Máis tal. E logo que tipo de xente hai? Home, porque non sei como é o régimen en Teixeiro, se é cárcel de alta seguridade ou é... A ver, hai módulos, o sea, os que hai como que xa non me acordo, pero non me fagades moito caso, que se non me equivoco, hai 11 módulos e ao final nos estábamos con mulleres, porque teño que decir que a maioría da poboación no cárcel son homes. Nos conocimos, o sea, o que eu conocín eran mulleres solo, pero sí que, o sea, neste sentido, sí que polo menos a min chocábame de decir, o sea, acércate como que che pon os pés na terra, no sentido de que igual eu podería nacer nunha familia como esa e acabar aquí igual. Porque ao final, moita xente que polo menos vía eu, o sea, tiña un nivel socioeconómico baixo, así a grandes, así por encima, eso, o sea, non quero dicir todo o mundo, pero ao final estaban, o sea, porque ao final preguntabas polos delitos que cometeron, porque tiñas curiosidade, claro. A maioría non lle parecía mal, non? No, e contabancho, o sea, bueno, había xente que sí que se cortaba e tal, si tal non cho decía, o sea, tío, ao final non lle preguntabas directamente, pero sí que ao final como que salía o tema, en plan, de estar falando e tal. E sí que vías como unha diferencia entre a xente que iba ben vestida e a que iba mal vestida. Bueno, isto digo, mal vestida, sí, que podes sacar entendemos o concepto. Roupa máis cara, menos cara. Sí. Que tamén é un pouco heavy que estas marquen as diferencias sociales. Non, na cárcel, rollo. Hasta me parece ben que levaran uniforme, non? Un pouco porque... Polo mesmo que nos colegios, para que, sabes, os nenos vayan todos iguales. Claro, é que senón, ao final, ainda creas máis diferencias. Non, creo que creas máis diferencias sociais. O sea, dentro dun sitio que xa ten bastantes. O sea, que xa hai problemas de base. Pero, bueno, ao final levan a súa roupa e tal, e, bueno, xa... É que moitas veces eso, é que xa o feito de entrar aí,
como visitante, porque eu ao final sabía que iba a salir, en plan, eu vou aquí un rato e despois dentro un rato salgo, vou a dar un taller, vou a que fagan uns exercicios, o que sexa, e eu despois vou salir. Se te deixa mal corpo. Pero entrar e que se che vayan pechando as portas detrás, o sea, eso é como De que che dá, película, dache, ¿no? xa che dá como unha sensación de eu podo acabar aquí, que estas portas despois de volta non se me abran, non sei. E ter que pasar, bueno, un control e todas estas historias para entrar xa sí que impón. Entonces, Bueno, sí. temos aquí unha pregunta bastante interesante que quería opinar do tema de que isto, o sea, pregúntanche a ti directamente se crees na reinserción. Vale, e aquí Isto ten moitísimos matices, supoño, non é? Aquí tiramos xustiza restaurativa. Vos tedelo falado. É que, O claro, sea, vos tedelo falado entre vos. Non, eu que son aquí o que opina a parte. O divergente. Sí, eu opino de último, entonces. no, pero eu ao final o máster que estudiei Eu non que teño era claro, o máster que estudiei que era de mediación. A mediación é como unha alternativa, o sea, por así decirlo, unha das vías da xustiza restaurativa, como que se centra menos na xustiza, o sea, a ver, espera que me explique. A xustiza restaurativa como que se centra máis en eso, restaurar, entre comillas, na persona que sufreu ese daño e non tanto en castigar a persona que cometeu o delito. Eu creo que nese sentido, España, a grande escala, porque ao final eu conozco pois eso, unha cárcera, pero sí que se centra pois eso, no sistema punitivo en que ti cometes un delito, vas pois eso, 10 anos para a cárcel e reflexionas sobre o que hiciste, majo. Pero despois, a ver, depende de que delito cometas, lógicamente, en plan, non vas a poñer pois eu que sei, alguén que lle mataches a seu primo, pois ali a falar con ele e a dicirlle, bueno, pues, tampouco che fixen tanto mal, sabes? Podía ser ti, non? Era estou falando contigo, tampouco che fixen tanto mal. Pero Xa. eu sí que vexo aí que eu creo que realmente, non sei se me equivoque, pero certo tipo de condenas, pois eu que sei, por roubos ou tal, o único que faz ao aislar a persona e castigala é que colla máis máis rabia e lle dé máis asco a sociedade de todo, que ao final, bueno, pois ten que haber algunha forma de que esa persona aprenda de que o que fixo non está ben, sí, pero é a forma meterlle a alguén que eu que sei, que roubou, non sei, que ti tampouco sabes Unha gasolinera, sí, bueno, o que sei. Sí. Xa. É que aí tamén depende, porque igual roubou, pero non porque sexa un cleptómano, senón porque non tiña para comer. Chega un momento que diste, mira, morro de fame ou... Xa. O sea, pero entonces que solución lle puñerías a isto, en plan, máis que castigar? O sea, que solucións podría haber a este problema? Pois, Porque, bueno, dis. sí, no. A ver, é que eso depende do tipo de delito. Pero eu sí que, polo que vin eu, hai certos castigos que están, o sea, castigos, condenas que están para min fora de lugar, pero claro, sempre tendo en conta sin perder de vista o delito que cometiches, porque non é o mismo asesinar a alguén que eso. Claro, pero vos, o sea, vos en que punto de reinserción estades? O sea, donde vos credes na reinserción total, na reinserción de Jeffrey Dahmer ou de Garavito? Creo que depende do delito. E ao final... O sea, cal é a vosa opinión? Hasta onde chegades na A ver, reinserción? é que tipo xeches dous exemplos que son Garavito e Jeffrey Dahmer, que iso non é de cárcel, é de psiquiátrico, porque son psicópatas, joder. Eso... Bueno, pero igual, o sea, hai xente que opina que merece unha reinserción. O sea, eu non me vou meter agora, acabo, o sea, opino ao final. Joder, queres, Garavito, pero... eu vira a entrevista que lle fixera a John Sistiaga e o tipo, joder, parecía unha ovella. Diz, buah, que tío de puta madre. Pero logo é o maior asesino en serie que sigue vivo, ¿no? Claro, pero sí, o sea, de feito ten, non sei se 300, non sei se matou a 300 personas. Nenos. Bueno, sí, 200 e moitísimas confirmadas, e nenos a violacións, o sea, unha burrada. Sí, super turbio. Claro, pero eu que sei, xa non me indo tan aí, un asesino en serie normaliño, rollo, ti vas e matas 3 ou 4, sabes? Así, porque che cadrou un día, e metente na cárcel, o sea, merecerías que te reinsertaran. A ver, é que te van reinsertar en España polo menos, non? Ao final ti vas a cumplir a túa condena e vai haber un día en que te van a poñer na calle. O sea, non estades de acordo ou nunca ca prisión permanente revisada? Buah, é que eu xa non... É que a mí isto interesa. Sí, pero é un tal, eu antes tamén o pensei.
A min, e co feito de que ti creas na cadena perpetua, o sea, fai que ti non creas na reinserción, porque senón por que vas a ter a alguén encerrado de por vida, sabes? Pero podes creer na reinserción en menor, o sea, en menor grado de delito. Non, O sea, non ten que ser que se crear na reinserción que sea unha reinserción total. Por eso vos preguntaba hasta que nivel, que, o sea, pensades que se pode reinsertar a xente. Nivel solo hasta nivel roubo. Eu creo que, o sea, como o sistema é automáticamente, sistemáticamente, perdón, é punitivo, xa non, ao final non das marxe a reinserción, porque eso como no castigo. Entonces, aí, bueno, sí que teñen, o sea, as persoas que están nesa situación, pois sí que teñen, pois eso, uns profesionais que obviamente traballan con eles e tal. Claro. Eu ao final, é o que vos digo, que vin, pois eso, o sea, tratei con xente que, entre comillas, pois non era eran- Jeffrey Dahmer. exactamente, Pero bueno, parece interesantes os casos tamén. pero Porque bueno, ao final son xente que están ali tamén, quero dicir, é que sabes, son xente que existe, tampouco se pode ignorar. Xa. Entonces, Ti estás de acordo A ver. bueno, xa non digo que a cadena perpetua. Bueno, sí, que a cadena perpetua. eu queres que me molle de verdad, que diga aquí unha cousa que non lle vai gustar a nadie. No, pero, tío, Eu podo dicir, o sea, eu podo dicir unha cousa que vai Eu sei o botar a xente en contra de eu sei mí, o non que- sei ca. Eu sei que vas a seguir por eso che tiro da lengua. Pero Sí. vai haber xente que vai estar de acordo contigo 100%. A ver, O sea, non me parece tan eu non, raro. non só estou de acordo que cadena perpetua, estou de acordo que a pena de morte. Bueno, aí pasaches. Tío, eso sí que non sabía eu que ibas A que non sabías, por eso che digo. Que pasa? Que, a ver, eu realmente, o sea, a vos realmente daríavos, o sea, a ver, unha persona como Garavito, non, Xa, sí. que matou a violou a 300 nenos. Que sentido ten mantelo na sociedade? Buah, pero matalo, tío, cuidado con matar unha persona, aínda que sea solo por segundas personas, polo tipo que lle ten que poñer a inyección ou que lle ten que dar a un cable que non sei que non A sei ver, eu canto. falo, claro, en plan, imagínate, eu, o sea, pena de morte por inyección letal, tampouco, a ver, tampouco hai que ir Sí, matar a variantes, ao maso, sabes, tampouco. aí a volverse locos e torturalo, en plan, bueno, vale, pois acabouse. Claro. Pero é que, o sea, realmente non lle vexo sentido a manter esa xente na sociedade, sinceramente. Sabes, ese tipo de perfil, porque eso, Garavito na entrevista con Jon Sistiaga fixeron unha entrevista e tal, o tío falou moi ben e cando iba a marchar díxolle, bueno, un saludo para tus hijos. Sí, sí, Sabes, sí. é o tipo de perfil que diste, o sea, vale, psiquiátrico, pero que lle faz a esa persona? O sea, ou a tes encerrada de por vida, que é o sea, que pareceme incluso peor que matala, rollo, a tes, sabes, aislada totalmente, ou a matas, o sea, que tampouco, creo que incluso, bueno, eu prefiro incluso matala, en plan, así, o sea, non a temos que manter, Acabar con o sufrimiento. acabar, así, Pero é un matar pouco- podes matar a un cando queiras. É que sona moi bestia, non sei que, pero eu poñome na situación das familias todas, non? Que esa persoa lle matou en plan a filla, imagínate, tes, o sea, detrás dese asesino hai xente, rollo, que joder, violaronlle as fillas os fillos, mataronos brutalmente, rollo. Eu esa persona sinto moito, pero querería vela morta. A ver, é un Sí, pouco- entramos no de ollo por ollo, non sei que, bueno, vale, sí, pero é que é moi heavy, rollo. A ver, claro, tío, ti está claro que se vas ao personal e a ti che pasa algo así, obviamente que se ves ao tipo pola calle, joder, ventílalo, tienda que sea puñetazo, sabes? Pero, joder, bueno, vivimos nunha sociedade, todo pola sociedade, polo colectivo. Pero A que ver, ao si están final- dicindo que dereito tes, non? Para quitarlle a vida a outra persona. A En plan, ver. pois que dereito tiña el para violar e matar a 300 nenos? Xa, Iso, ao final, sabes, é un pouco relativo. É a miña opinión, claro, aquí estamos falando de, vale, si estamos falando de venganza, e non de xusticia. Pero, o sea, como de xusto é non manter esa persoa viva? buah, que este é un tema moi escabroso. Que é a vida, que non? O programa, tío, dos temas de, buah, Te engañaste. Eu creo que hai límites que non debería sobrepasar o ser humano. Xa. É que trascenden máis alá de, sabes, da vida ou do, o sea, por que se merece vivir a toda a xente que matou non? Pero, Porque é a un ver, ser humano e os dereitos humanos, bueno, os Que dereitos aporta humanos ese ser humano? pero ao final, eu creo que si, o sea, si te... Ao final igualaste a él. En plan, alguén que asesinou a 5 personas, se o asesinas eu creo que te estás poñendo ao seu nivel nese sentido, en plan,
ti castigaches sin razón a alguén, pois ti tamén vas levar o mismo. Non sei hasta que punto funciona. Ollo por ollo, non? Pero, Sí. a ver, é que despois, o sea, isto é todo falar moi a grosso modo. Despois, claro, pasan temas que, imagínate, ti criaste nunha banda, non? O que falamos das familias e tal, onde te crías. Ti criaste nunha banda e igual matas a 3 personas, en plan, nesa banda, e despois juzgante como a, sabes, e juzgante a pena de morte. Pois, aí xa non me parecería tan ben. Porque ao final é a situación na que fuches, sabes? Na que te levaron desde pequeno, é como que fuches forzado a iso. En plan, aí teríase que mirar máis. En plan, obviamente, para chegar a matar unha persona teríase que mirar pormenorizadamente cada caso. Claro, que pena Pero de eu morte falo parece casos moi moi abstracto, heavies, pero que é matar unha puta persona, sabes? Eu falo en casos moi heavies, rollo como o de Jeffrey Dahmer, que disfrutaba torturando xente, sabes? Xa, E coméndose a súa carne, en plan, eu que sei, o sea, Sí, é... que queres que sea o teu, non sei, o teu profesor de pasantía? Pois eu non. A ver, é que neses casos xa... Sabes o que che digo? Comigo fartaba, Sí. Mezclamos o tema de gordofobia con xa para acabar de rematar a feina. A ver, é un tema moi complicado, non sei. Vamos pasar de tercio porque se nos acaba o tempo, tío. Sí, dalle. Eso, matar xente está mal. Non lo hagas. Depende. Como concepto, en resumido. É que quero ser moi galego, entendes? Eso depende. Todo depende. Va, a ver, pero así, unha pregunta así a cañón. Ti tes... No, espera un momento. Dime. Ti tes unha filla pequena. Vale. E ven o veciño, viola, chamata, descuartiza e diste, igual estaría ben que o reinsertaran. O sea, fago un ejercicio imaginativo de que Un ejercicio teño unha imaginativo, filla, sí. ven o veciño e que, como dixetes, viola e mata. Sí, viola, descuartiza e mata. Descuartiza e mata. E diste, pois todo mundo merece unha oportunidade. Ti pensarías eso? A ver, é que, tío, eso... No, o sea, ti como persona, o sea, se te Pero pasa que a ti. estás me poñendo nun contexto que é personal, algo que me afecta a min. Claro. A ver, eu obviamente nese caso, collo, o sea, mato, sabes? Ou a casa do veciño, sabes? Eu sei, collo, obviamente que sabes, que collo eu e mato. Entonces, pero en vez de matalo ti, porque non pode matar, Joder, o sea, pero inyección letal, é menos vives sufrimento. nunha sociedade, todos creemos na justicia, non? Hasta certo punto, en plan, hai que respetar unhas normas para conviver. Pero a justicia está chea de xente que reinsertaron, non? Que dun pouco dudosa, como o caso que pasou non hai nada do neno este de Ales, pode ser? Que, bueno, dun violador que xa tiña antecedentes, non sei se matara a outro neno, unha cousa extraña, que reinsertou, digamos, en plan, estaba no medio de nós e matou o neno. E xa tiña antecedentes por ese tema. Entonces, ao final, sabes, entramos aí nunha situación moi escabrosa. Aquí o programa de hoxe é o programa de É duro, dos asuntos. Bueno, vamos pasar o tema que xa me caerá bastante hate, entonces vamos así xa. Eu que sei, a ver, Hoxe quedo de fachita. hasta certo punto non estou de acordo, pero entendo por que podes ter ese punto, non? De vista. A ver, a mí gustaríame seguir debatendo porque non estar de acordo. O sea, que... Pero vamos cambiar de tema. Porque non me convencen as ideas. Joder, pois... A min non me convenciches, pero vamos seguir. Eu non creo que... Pois mira, dixendo antes no chat, tío, eu non creo que nadie teña dereito a matar a outra persona. Nin un estado, nin nadie, sabes? Así soy. así de bonachón, Discúlpame, non? sabes? Sí. No, está ben a túa opinión. Bueno, ahora facemos aquí uns apuntes, sabes, un tema breve tal, que son as adiccións, non? Eu sei do que falo. Hoxe teremos un experto en adiccións. Jessica, podes te ir, que agora quedamos con... Todos somos adictos, en plan, bueno, eu, por exemplo, porque son un fumador, non sei que... Eu solo os besitos. É o único que son adicto. Eu creo que, en plan, as adiccións, a xente que ten a predisposición esa a unha adicción, pues que depende, tío, buah, que complicado, estou me rayando muchísimo. A ver, esperad. O sea, o das adiccións que poden salir por calquer lado, non? Porque, pues eso, ludópata... Sí, as sustancias ou non sustancias. Claro, pero que iba a decir as sustancias antes, porque pensei, heroína, claro, pero que a heroína, ainda que non teña predisposición, ainda que William, que é como un Buda, sabes, que non
solo toma té verde. Nin iso que me fai mala digestión. Bueno, pero metemos heroína, pincho Ojalá, cheo e queres máis, porque é así, sabes? Entonces, Sí, non é sí. o que estaba planteando de que, sabes, hai unha predisposición pois ao mellor a ter unhas adiccións. Pero eso, que a xente que o ten dentro, ao mellor, pois podese manifestar co xogo, co sexo, sabes? Con mil cousas, tío. O de mi extraña adicción, sabes? Sí, ese programa era brutal. A xente, tío, volves adicta a, non sei, a chupar o suelo, sabes? Sí, sí. Que é unha locura, tío. Bueno, todo este da raíz das adiccións e tal, que vos parece o tema das casas de apostas? Bueno, deixo que empeces, que se non sempre No, todo. no. un pouco... No, Sí, sí. tranquilos. A ver, o sea, é que eu, bueno, o pouco que estudiei de adicións, o sea, son as de sustancias e non sustancias. Normalmente, cando se di adicións, suele pensar en sustancias. Sí. Pero está ben falar un pouco de todo. Pero- Porque o outro ao final tamén pode ser igual de jodido. Eu, o sea, entereime relativamente fai pouco, todos sabemos o que é o Proxecto Hombre, non? Damos por More or suposto. less. Bueno, Mm. pois eu entereime fai pouco que aí tamén tratan o rollo de, pois, eso, adiccións aos videoxogos, estas historias, que eu non sabía. Eu tampouco, no As momento igual me apostas- facía falta. O sea, en plan, o sea, cousas que non son adiccións a sustancias como tal. Bueno, non sei se vistes algunha vez, é que non sei en que periódico vin, nin cando nin como, pero hai un mapa dos distritos que non sei falar, dos distritos de Madrid no que se ve onde se concentran as casas de apostas. Era bastante interesante que estaban todas, ou casi todas, ou a maior concentración estaban en barrios obreiros. Xa. Con lo cual, estamos falando, ao mellor, de un nivel de estudios que tira polo baixo, Xa. un nivel económico que tira polo baixo tamén. Eu creo que é un pouco non da esperanza de cambiar de vida, non? O sea, pode vir un pouco de aí. Porque como, recórdame agora que dis destas estadísticas e tal, recórdame polo tema da lotería, que tamén xogan moitísima máis xente a lotería, persoas con baixos recursos que con altos, non? Igual é un pouco, non? Que nos aferramos aí a esperanza de... Ou que ao mellor tamén, ou non sei se é que ao ter máis estudios, non sei, a estudiar algo de probabilidade ou de matemáticas ou tal, sabes que a probabilidade de que che toca a lotería É máis consciente. Sí, tamén pode ser, sí. igual Un pouco todo. Ganar unha apuesta, sí. Que non... que bueno, ao final, pois non sei, as apostas que a min eso pareceme, bueno, en fin. A ver, eu mítico que se di Paréceme- sempre que é un engallabobos e tal, pero ti ao final vas a un bar, tío, e non hai un bar que non teña unha tragaperras. Xa. A ver, e agora onde vivimos nós, o sea, hai como... Vai haber 3. O sea, somos 3 casas de apostas. En plan, somos como un núcleo super pequeno e hai, en serio, onde vivimos vai falta 3 casas de apostas. Xa. Xa. O sea, non vos parece moi heavy? A mí sí. E tampouco non son... O sea, ves que vai moita xente e tampouco... O sea, hai niños bien, digamos. Sí. Tampouco, A min- hai algo de todo. A min o que me fai gracia é que, o sea, ahora, falámoslo onte de feito, o ministro de Consumo, o sea, quen regula o tema das casas de apostas, a publicidade, Garzón. todo eso, é Alberto Garzón. O sea, unha persona que sabemos todo o mundo que é comunista, o sea, que estaría encantadísima de pechalas todas a tomar por saco. E siguen estando, o Pero sea... é o que falamos hai- antes, tío. Os intereses das empresas Exactamente. privadas en España van por encima de todo. É Exactamente. o que hai, é así. A ver, eu creo que pasa en todos os países, ao final. Na Unión Soviética Que non- seguro que non pasaba. O sea, tampouco non creo que fora un bo exemplo, Hostia, e co de puto sociedade perfecta. Que eu a Garzón in my heart, o In my sea... heart. Bueno, pois Garzón, a ver, que pasa aquí? Non se poden ter vacas, apostar sí, vacas non. Sí, así. Mira, macho, aclárate, estás me atacando o que máis eu quero. Porque non ten un pack ideolóxico, entendes? Garzón. Igual odia as vacas, encantañas apuestas. Izquierda Unida teñen un pack ideolóxico, claro. No. Está difuminado. Bueno, pues Final nada, todo- o sea, polo tema este de desadiccións, casos de xogo, tal, se tal, pues deixámoslo por aquí. E seguimos para adiante, porque temos aquí metralla, hoxe un programa intensito. Sexualidade.
Jessica. Sí, a verdade é que, ostras, menudos temas máis bonitos traes, o sea, todo tranquilito, bueno, nada, perdona. No, pero, Sigue. joder, que haya margen ben, de está debate, está ben, ¿no? Está ben. Bueno, Jessica, vouche preguntar directamente a ti, cal é a diferencia entre o sexo e xénero? Depende. unha resposta galega, sí. Bueno, hai teorías que din que eu igual é que ao final o sea, que son palabras. Digo moi convencida. Sí, sabes? vale. Sí. Mirando a cámara. Daqui ninguén o sabe, o sea, todos os A ver, tamén estos son de... cal credes? Bueno, nada, ti xa o sabes. Sí, porque Bueno, falei onde- entre comillas, pero ti cal crees que a diferencia entre sexo e xénero? Entre sexo, o sea, sexo definido como que? O sea, claro. Bueno, se mo define xa non Definido como que... A ver, entendo que unha cousa sería biolóxica, non, a que naces e outra é a que te identificas. Construcción social. Sería, sí. Sí, o sea, hai teorías que din eso, que o sexo é como o biolóxico, co que naces, que pode ser home ou muller, e o xénero, a construcción social, o sea, por así decirlo, a idea que temos nós na cabeza do que é ser unha muller, como por exemplo, o que sei. Aí entra tamén o rollo de poíseme. Roles de género. Sí, exactamente, roles de xénero, en plan que maquillarse é algo do sexo De femenino, mulleres, sí, o sea, ou perdón, tal, do sí. xénero femenino, e xogar ao fútbol é algo do xénero masculino. Que non Xa. ten por que ser así, eu xoguei ao fútbol, xogo ao fútbol, e son moi femenina a mesma vez. Sí. Rompendo os moldes da sociedade. Increíble persona trouxemos hoxe algo me de caro. Xogabas sin gustarche solo para romper moldes, sí, estamos. Exactamente. No. Vame botar do equipo. Bueno, despois outro tema que, bueno, que podemos falar aquí, non? Que son as ETS, que últimamente, eu vi en algunhas noticias que había repunte da hostia, en plan que todo o mundo lle pica as súas zonas íntimas. Sí. Fíxome gracia, o sea, acaba de chamar a atención un enlace este, non? De pasar de falar de roles de xénero a tal a ETS. Claro. A ver, aquí eu teño... E por que quero dar caña? Porque se nos acaba o tempo, amigo. Pero bueno, aquí tamén tiña o de eso, libertad sexual dos homens e das mulleres, que o falamos antes. Entonces, o seguinte punto que teño son ETS. Hai que poñer o condón, non? Sí, por Por favor. que credes que hai un repunte ahora de ETS cando creo que máis información que ahora non se ten, sabes? Igual é que, a ver, houve como unha época, non? Que se informou moitísimo e sigues informando, pero debido a eso a xente igual tivo máis cuidado. Entonces o tema baixou e agora a xente confiouse, seguramente, entonces volveu a repuntar, porque somos así. Se non vemos o lobo aí na porta, non, o sea, pensamos que non existe. Bueno, é a miña teoría así de trapalleira que me acabo de inventar, pero... Cuadrome bastante con unha sociedade occidental. O sea, é así. Pois eso, cando máis información hai de métodos anticonceptivos, tío, nós cando éramos máis novos era condón e xa está, pero que agora hai 50.000 inventos, tío, en plan... Xa. A ver, ao final o único que que te protexe é o preservativo. Eso seguro. Das ETS, sabes? Despois, o rollo de embarazos, que igual se che rompe, pois eso, o preservativo algún día ou tal. Sí que tes a opción de, pois eso, a mítica píldora do día despois que se chama, si tomas... Sí, o de control normal, non? Sí, a que tomas todos os días, o sea, nese sentido, o anillo, tes outras formas do que é, pois eso, impedir a concepción. Pero eu creo que o sea, ao final vale, sí, pois podes quedar preñada, que bueno, eu polo menos de momento, pois non, gracias. Pero o sea, Eu igual, sí. Non é menos importante pillar un sida, un sífilis, eso non é menos importante. Xa, hostia, pero que como que ahora pois eso, o que decías ti, que como que a xente se relaxou, é en plan, tampouco, o sea, tampouco é algo de menos, nin o que darlle menos importancia. Hostia, vou facer unha comparativa moi chorra, pero, o sea, sería como ir no coche a modo por terlle medo a tráfico e non ás multas. Rollo así, o sea, non a morrer, perdón, o sea, por terlle medo a tráfico e non á morte, sabes? É un pouco ese tema.
Pero tío, cuidado porque modín, rollo, porque Poñede igual con queda embarazado. Depende- Bueno, vamos seguir aquí lanzando temas porque creo que quedan algúns moi interesantes. Vale, a ver, cal é o que tiene todo A ver. que fixemos, cal é o que máis... A ver, se queres imos por orden. Eu non sei pero- que tiñas pensado exactamente. Nada, vamos hora e media, pero bueno, vai haber que alargar un pouquiño porque senón non nos vai dar tempo. pero tú escolle os apuntes que máis tal e xa está, que a xente... Puñestes aquí, por exemplo, crítica a meritocracia. Sí, pero isto... Así. Non sei a que viña, claro, é que eu veño así un pouco, non, vexo temas que parece que me interesan. A ver, claro, de feito... Se non cambiamos, non puxen... Como... Puxaches, crítica, bueno. Le enteiro que puxen... Crítica a meritocracia. No, pero isto é moita rayada, imos salir de aquí porque senón este vai ser un embrollo terrible. Sí. Entonces, eu, igual é máis Que interesante. propuxeches o tema, vou darlle eu un peche, meritocracia. Se teu pai é rico e en vez de un negocio podes montar 10, porque pasa o que che pase, non tes que pedir, o sea, pídelle os cartos a papá e non perdes o piso, así é empresario calquera. Porque a diferencia entre eu e un fillo de papá é que eu ao mellor monto unha empresa, arruínome e eu quedo arruinado de por vida. A él se cadra papá, pois daralle, bueno, pois para outro negocio, sabes? El solo traballa, hai mítica xente que solo traballa de jefes. Sí. Entonces, pois bueno, eu, sabes, se tuvera os mesmos recursos que ti tamén os aproveitaría e pareceríame correcto. Pero Como nos teño és un fillo de puta. no, O sea, no, pero como nos tes, que mérito tes? Pero non é cuestión de mérito, non? O sea, Como que non a meritocracia é que os máis válidos son ti ser ricos porque eres máis válido que os outros. Bueno, claro, É sí, porque tes pasta. Sí, no. sí, a nivel de validez. É como que te vai pensar que ti podes partir de abaixo e subir hasta... Sí, hasta a Mancio. Sí. Bueno, que se leva ahora de conseguir, sabes? Entonces- Esfuérzate y conseguirás lo que te Sí. propongas, rollo Coño. las 10 claves del éxito. Sí. E ao final, sí, igual é un fillo de papá, pero bueno. Aquí de aquí quedounos moita cousa no tinteiro, Tapaste de volver, Moita cousa no tinteiro bastante interesante. A ver, é un apunte que queires ti... Eu? Isto de ser feminista de esquerdas as 24 horas, Guau. ese tema que vos parece? No, porque como que, o sea, onte falamos que como que as persoas que somos de esquerdas, bueno, eu digo que somos, porque sí soy. Sí. eh, No, a mí podeme chamar facha que total xa, o sea, é o meu rol neste Vale, podcast. guai. Po que ven serei comunista, pero vamos a andar así. Como que se nos, o sea, como que lles eu creo que se lles ixe todo o rato que estén cos seus ideais, o sea, como centrados e que non se salgan do molde, en plan, é que non sei explicalo. Como que se lles ixe máis que a xente de dereitas. Xa, sí. Porque aquí é moi fácil. Tes un iPhone, eres de esquerdas, en plan, claro, porque para ser de esquerdas hai que vivir nunha choza no medio do monte sin traballar para nadie, sabes? E En volvemos plan, ao dos packs. non poñes un vestido que te estás sexualizando. Mira, Xa, sí, nin subas unha foto mellor en bikini porque, claro, pois a estás... veces relájome, Claro, é a chico. mesma presión que a dos packs. eu- Igual, podeche gustar un iPhone igual, podeche gustar en plan Pero que non subir ten un... que ver, porque é igual de injusto producir unha zanahoria cun iPhone. Xa, o sea, por eso me refiro. Xa, O sea, pero bueno, que quero dicir, é o que nos digo, tes un iPhone, tal. Ese arrebato, primeiro nos dicimos, joder, que putos pesados estes cabróns, tú 24 horas sendo de esquerdas e tal, pero o que ya hai que dicir é, ti és tonto perdido. Xa. É un pouco criticar por criticar, sabes? O sea, porque a veces consideramos que está ben criticar así desa maneira un pouco absurda. Digamos, porque imos conseguir a aceptación do noso propio grupo, sabes? Eu se son de esquerdas estou con máis xente de esquerdas e me poño a dicir, buah, ese que ten un iPhone aí menudo payaso, sabes? Que é fillo de papá. E dirán, buah, que é verdade, non sei que. E ao final é como buscando aceptación. Non se basa en nada fundamentado. Sí, pode ser, sí. Depois tedes aquí lenguaxe inclusivo. A ver, Aquí, claro, eu aquí, claro, aquí deixo opinar. aquí en plan, eso. O caso é que tampouco creo que non ten moita opinión, non Puxemos é máis... no rollo de que é correcto e que non, como en plan non son xente, o sea, xente discapacitada, son xente con discapacidade, non? O Personas con discapacidade, correcto. Sí, claro, non son cegos, son personas non videntes e tal. No.
Entonces perdíme. Personas con discapacidade visual. Vale. Pues eso, non? Eu son traballador social, vale, perdonademe aquí, No, a ver, isto é unha cousa que non che permito. Ahora que vas decir, son Eso. menos válidos. O sea, no. que entenden o concepto a xente, sabes? que nunha, eso. o sea, nunha das leis de discapacidade, isto digo porque isto pasa, o sea, parece que queda leixo, pero non tanto. Nunha das leis de discapacidade era a lei, bueno, el nombre que non me acordo, era, o sea, non decían persoas con discapacidade nin discapacitados, que eran minusválidos. Xa, bueno. Etimoloxía da palabra, menos válidos. Tamén poderíamos entrar, sabes, nese tema de quen fai as leis, sabes, quen fai ese tipo de propostas se realmente Pero, bueno, é válido para o que está facendo. Eu creo que tamén eso foi un pouco da man o sea, do avance da sociedade, en plan, que, o sea, non lle chamaban así por así decirlo, intencionadamente para ofendelos, senón que pues era pues Era o que había, así como... Sí, como unha sí, bueno, como unha unha falta de costumbre. conciencia, ao final. Claro, ti se te explican, vale, pero ao final se ti non te explican nada. Naces así nunha situación que nunca che dixeron nada dese tipo de personas, joder, vas decir, ostra, pues este ten este problema que eu dou feito, el non. Imagínate, non? Xa. En plan, esta persona non ve. Vale, pois vai ser menos válida que a min. En plan, eu creo que veu dali o tema. O sea, ainda que realmente non sea así. Pero Que é o que bueno, que está ben que nos enseñen, o sea, obviamente. eu por eso vexo importante o de poñer sempre o de persona, pois eso, con discapacidade ou por exemplo, Situación de pobreza en vez de pobre. Sí, cousas Xa. destas. Porque ao final parece que non cambia moito a cousa, pero que non é o mismo. En plan, decir, eu que sei. Parece que é unha característica inherente a ti. Sí, Sí. é despectivo, en plan, un pobre. Claro, es pobre. Non é que sexa, non é pobre porque ele igual ten Igual unhas está en ideas situación de pobreza, claro. Sí, e ten unhas ideas da hostia e podería ser quen lle dera a gana, pero está nunha situación de, o sea, persona en situación de pobreza. Eu creo que aí hai un pequeno cambio que, bueno, eu polo menos isto teño que decir que tamén é o sea, pola miña formación, eu non nacín dicindo de persona con discapacidade visual. Bueno, pero ao final penso estás tamén para educarnos ao resto. O sea, Bueno. a linguaxe... Tampouco quero dicir, tampouco me considero exemplo de nada, pero sí que, o sea, esos cambios sí que eu penso que xa deberían estar empezando a rodar. Por exemplo, cando vas a unha plaza de aparcamiento, ¿no? Que Sí. pon un cartel reservado para minusválidos. No. Está reservado para persoas con mobilidade reducida, que non é o mismo. Claro. Polo menos para min. Sí. Non é o mismo baixarte nunha silla de rodas, nunhas muletas, ou no que sexa, que ser minusválido, que xa a palabra xa Sí, é que a mí xa me sona bastante rancia. a mí xa me o sea, debe ser polo que estudiei eu e tal, que xa me sona, que xa digo Claro, igual che machacaron máis tamén. Nos Sí. temos un bar normalizado, por iso, polo que acabo de decir, por exemplo, que velo nun montón de sitios. E ao final, igual o que tendemos a ver máis ou dis, se poñen a señal, pois será o normal, non? O sea, tampouco Xa. non será despectivo. Xa, Enténdelo así, xa. hasta que veñen e te explican realmente de, mira, isto está mal. Entre que este aí posto, está mal. sempre que dudes poñede persona, pois eso, en situación de liberdade, de privación de liberdade, persona pobre, Eu esa apunto. perdona, persona en situación de pobreza, xa me persona en situación de pobreza, persona con discapacidade visual, auditiva, Sí. inserte a que queira. Eu creo que, o sea, é un cambio que realmente non nos sí que Sí, costa non facer funciona. porque estás acostumbrado, pero sí que eu polo menos a min soname mellor. Eu, o sea, agora teño unha pregunta máis personal, non, relacionada co teu. Que, o sea, ti dis que, o sea, estás en activo, non? Tu queríache algún caso, en plan, bueno, estar en algunha situación un pouco complicada e así. O sea, ti como levas unha situación un pouco delicada? O sea, arrástralo para casa, afectache personalmente, sí. Depende do día. É que de feito estudiámoslo na carreira e tal, hai unha cousa que se chama o síndrome de burnout, que é como ese Sí. estar queimado polo traballo e tal. E sí que é eu creo que é un traballo moi mal pagado para o que tes que soportar a nivel mental. Porque ao final ti chegas a casa pois eso, eu considero unha persona afortunada que nunca me faltou de nada, que pois tuve a oportunidade de estudiar tal e dalo por feito. Pero despois baixas á terra
ves situacións nas que alguén non ten para comer ese mes ou non ten, eu que sei, unha vivenda En condicións, sí, ou en condicións ou non ten. Entra o tema de, en serio, me merezo isto, sí, non sei que, eso, así sí, un pouco, sí, non? sí. O run. Como que, a ver, non te sintes, vou iba a dicir unha farsa, pero sí que diste, o sea, somos tan, o sea, damos tantas cousas por feito, como, a ver, tamén como que tengas esa parte bonita que aprendes a valorar o que tes, e diste, Sí. que sorte teño de haberme, Claro. pois eso, criado, que nunca me faltara de nada, que pudera estudiar, e das cousas por feito. E, bueno, despois situacións, pois eso, de violencia de xénero, un montón de historias que sí que a veces chegas á casa, a ver, é que eu teño secreto profesional, entonces en certo Claro, falamos un pouco en en xeral. certo modo non Claro. podo, en plan, non podo chegar á casa e decir fulanita pegoulle o pariente. Non podes facer Bueno, eso. pero igual, sin poñer persona concreta, podes, non? Claro, Dicir, en rollo, plan, podes afogarte un pouco tamén, ou porque eu tuve ou diste un mal día e xa está, pero sí que hai días que, o sea, que chegas á casa e é que creo que para ser un bo traballador social tens que ter como un perfil psicolóxico moi concreto Sí. de ser empático e á vez Sen pasarte, Sí, porque senón vai claro. estar baixo. e á vez ser como moi sólido rollo emocionalmente, porque Eu non é que podo salir podes ser dali e desconectar. Eu sempre que salgo póñome música, da igual cal, pero que o sea, como que collín como unha costumbre, pero que senón se chego a casa e sigo con ese bucle, estou todo o día con ese bucle na cabeza e choro, de verdade. Que sí, É joder. É que me deprimo, en plan, e non por, o sea, non por mí, porque ao final é o que digo, teño moita sorte, considero unha persona super afortunada, xa de estar traballando solo, xa me parece genial, e do meu, que isto non é pouco. Pero sí que, o sea, sí que é difícil desconectar. Sí, pero non é estar soldando unha máquina, non? Que ao acabo, final se non acabas acabo, xa fuera. acabo mañán e Sí, volvo. sí. Pero eso é, o sea, sigue lle dando voltas porque ao final non é unha cousa que se acabe realmente. Son situacións con seres humanos que evolucionan. Entonces eso vai seguir ao largo do tempo. Conoces, tes un trato cercano con eles, eso que ten que ser unha locura. Eu, mira, fixen o curso de teleoperador de emergencias, rollo po do 112, o sea, eu aí xa flipaba. O sea, imagínate ti que tes un trato super directo cas persoas, sabes, que ao final, ao largo do tempo, pois tamén farás máis relación con eles, sabes? Sí, sí. É que ten que ser É que non jodido. veñen, é que non veñen por gusto a ti. Claro. O sea, veñen que, o sea, eu cando din isto de que no, é que nos servicios sociais regalades axudas, tal, non sei que. Esa xente é que non ven a dar un paseo. Esa xente non sabe que facer porque está, pois eso, nunha situación económica malísima ou nunha situación de maltrato de calquera cousa. de moitas exclusión cousas, social, sí, exclusión social. moitas cousas. Como un mítico que che din, porque sí que che chega, en plan, vos regalades axudas, mira. Colles o BOE, colles unhas leyes, lees un pouquiño, informaste un pouquiño, despois dis Que se regalan as pagas. si os inmigrantes teñen unha paguita, estas cositas. O sea, porque iso, o sea, ese tipo de cousas propoñédelas vos, ou sea, quen propón? O sea, ti chegas a unha situación, non? Con unha persona en exclusión social ou así, non? E supoño que algún tipo de axuda, non sei se económica, pero algún tipo de axuda de algún tipo ten que haber. Sí, claro. Entonces, eso propone o traballador social. A ver, como tal, o sea, o primeiro nivel de actuación son os servicios sociais. Sí. Nos que os servicios sociais, o nivel de referencia, o sea, a persona de referencia é o traballador social, Sí. que antes se lle chamaba asistente social, para que me entendades. No, que está ben, porque Ahora somos traballadores, un pouco libre. pero ao final o de Os servicios sociales, todo Pero o aí mundo está- como oímos e aí moito está- deles, pero non sabemos e aí está, concretamente. Claro, é aí algo moi está etéreo. o da linguaxe tamén, porque asistente social, Xa. asistente é o que asiste unha vez. Unha asistencia, un gol, é unha vez. Pero o traballador social traballa que a persona un montón de aspectos. Non sei se Claro. me estou explicando. Sí, totalmente, sí. Aí tamén eu vexo a diferencia, o importante que é a diferencia de que se chamaba antes asistente social, asistente social, agora traballador social, porque sí que non é o mismo. O sea, Xa. volvo, como, por así decirlo, volvo ao mismo rollo de a linguaxe, o sea,
Sí, Sí, é importante. Está ben. Hai que falar ben. Hai que falar ben. Lenguaje progresista, digámoslo así. Bueno, Bueno, xa non sei onde estábamos. O sea, quedei un pouco... Despois tedes por aquí, bueno, unha cousa que me parece super interesante que podíamos falar 3 horas, na miña opinión, que é o do ateísmo contra... O sea, contra, non sei se... Bueno, aquí está posto claro, ateísmo versus religión. sí, bueno, porque Me parece abreviando, interesante. non? E tal. Sí. Va. Con que idea incluiches isto? A ver, porque, bueno, eu viña, o sea, veño así a quedar ben. Eu digo, a posición atea é moi... Como moi fácil. Claro, Moi sí, ben. dis, non existe porque non se pode demostrar e tal. Pero ao final, que sei. O sea, ti consideraste agnóstico? O sea, deixas aí unha Bueno, portiña aberta sí, porque igual un Diosito... motor, unha energía, algo aí... O sea, claro, O sea, que non considerando... creo en Dios como as concepcións... Considerando Dios non como un señor de barba. Sí, como unha energía, un como un motor ente. físico, cuántico. Sí. A ver, eu... é que... Non sei, tío. É que, claro, eu do É que agnóstico, o sea, entre agnóstico e ateo é complicado, é que non sei exactamente cal é o significado, o sea, propio de cada cousa, porque se ateo é non creer... Que eso, que crees que sí que pode haber algo con unha característica divina e ateo é que non. Claro, cunha Non é nada. cunha característica divina, rollo unha deidade, en plan, Non xa non unha deidade, un motor cósmico, unha energía, chámalle X, sabes? pero que aí xa cambia o tema, porque si que Fumando algunha por, chaval. aí cambia o tema porque algunha enerxía supoño que verá, o sea, unha enerxía que é unha enerxía, en plan, o movimento constante do universo é unha enerxía, rollo, a ver se me Bueno, explico. pero digo unha energía en sentido... Non sei, tío. Entendes? Pero unha energía como Están aquí é igual, dicindo que non. o de Avatar, sabes? Esa Sí. movida, pois Sí. tal cual. A ver, sí. Bueno, Jessica, tío, que opinas disto? Que ten moito que ver co teu. Atea agnóstica creyente. Eu prefiro non opinar, é que... O sea, aquí non xugamos, cada un... No, isto- é que eu tiro por non creer en nada, creo en mí misma. Mr. Wonderful, sabes? Sí. Pois pues, cando queiras danos as 5 claves do éxito. No, nin moito menos, pero a ver, sí que neste sentido si se debería dar religión nos coles. Por exemplo. Claro, aquí xa entramos... Vale, agora entramos no tema Ese outro de... tema o sea, fácil. Agora entramos no É que tema de doctrinas, non? Un pouco de cal de se está ben enseñar ese tipo de cousas ou non. Spoiler. Spoiler. No. Bueno, que claro, depende. Que, tío, que cada un viva a fe como queiras e tal, pero porque a xente que paga impuestos, pois eso, que paga os seus impuestos, Sí. que van á educación, é porque teñen que a xente que non é creyente, sabes, pagar ese tipo de educación para a xente que sí, en plan, para que lle enseñen religión no Pero instituto, no colegio. teñen alternativa, o sea, non teñen Teñen como... alternativa, pero eu fun a alternativa sempre. no Eu instituto. tive en cidadanía, chamábase cidadanía. Sí. Atención educativa era, non? Tamén. Sí, Eu- o eu meu tive era cidadanía. atención educativa tal. Pero o sea, que realmente iso, atención educativa ou cidadanía non é un tipo de creencia. No. É religión, sí. A mí, Levante nunha clase ali e Sí, sei, ponte sí. a pancho unha É que película. claro, Cidadanía era como, É como- dereitos humanos a tope, rollo, vale, pero isto non lo enseñas en religión. sí, o sea, En plan, Claro, Non o sea, sei, era como pareceme raro. como cousas que non teñen nada que ver. É como se che dan a opción de, bueno, por mira, tes ou física, podes coller física ou literatura. En plan, a ver, espera, o sea, Que además non sei que facíades vos en atención educativa, pero era como o rato no que non facías nada. ver moitas pelis. Tamén. Que, bueno, aportoume máis que ir a religión, pero sí que é verdade que ao final eu creo que o da religión é unha cousa tan personal que non se debería Nin nin de politizar, coña, tío, nin non levar pode o sea, eso, que non se debería levar hasta Tío, é que cando non sei, directamente. tío, eu non sei se a ti seguro que sí. Ti fuches ao Pérez Biondi, non? Sí. Había crucifijos Sí. nas putas clases, Unha foto... Bueno, nun estado laico vivimos, din. Unha foto de... Jesus Christ. No, dos reis de España daquela. Sí. Sí, eso tamén. Eso Sí, eso Sí, sí. pode ser. Bueno, pois o mismo, non creer nin na monarquía nin en Dios. Eso Bueno, eu creo que para ir pechando,
que xa levamos Moita unha horiña, chapa, 50 minutos. Eu creo, sí, unha Mamma. chapa terrible para ir acabando, se queredes. Quedaronnos un montón de cousas en falar. Sí, Pero se bueno. queredes tocar o do desempleo xuvenil, así tamén xa unha cousa suave Non ou... tocamos nada, tío. Que llen polo con os putos empresarios, que poñen condicións laborales como é debido. E punto. Ese é, mira, cerro desempleo juvenil, cerro con ese apunte. Sí. Hai que respetar. Hasta a semana que ven. Pois nada, sí, eu creo que podríamos ir despedindo un pouco, non? A ver, tampouco quería cortar así tan tajante porque home, temos aquí unha invitada, non? No, pa Eu quería diante, primeiro darlle as gracias porque... pa diante. Alguien desde aquí. No. Gracias, mamá. No. Vale. Bueno, sí, gracias, Por mamá. darme la vida, sabes? Gracias, mamá. Eu tamén, ese é un mensaxe que nunca está de máis. Gracias, mamá. No, gracias a vos por A ver. traer unha primeira invitada, que non invitado. Bueno, Eu creo que eso é importante O tamén, programa porque con sodes dous señores sí. e trouxestes unha primeira invitada. Home, porque estamos moi That's relevant. Sí, porque Eu estás- depende do día identifícome con xénero ou con outro, tampouco non me Fluctúas. fluctúo, sí. Xénero fluido, non? Tamén existe. Gender fluid, sí. Bueno, pois iso, para pechar, eu creo que eso, darche as gracias a todo por... Sí, gracias por vir. No, de nada. por Gracias a aguantarnos vos. aquí a chapa e as tonterías que poidamos decir. Bueno, eu creo que quedou unha cousa interesante e que polo menos houve xente aquí que aprendeu algo que é o que máis importa, non? Sí. Aparte de irnos falar aquí tonterías durante 2 horas, polo menos que saquen algo en limpio. Así que nada, un placer, moitas gracias por vernos e ata a semana que ven. Ata a semana, parroquia. Chao.